tarde a todos. Iniciamos o pleno ordinario do 25 de xuño de 2020. Primeiro punto da orde do día, aprobación se procede da sesión realizada o 5 de 6 do 2020. Apróbase? Sí. Punto número 2, toma de posesión como concelleiro de don Abraham Seijas González. Señor alcalde, la Junta Electoral Central remitió a esta secretaría a credencial de don Abraham Seijas González por estar incluído na lista de candidatos presentada polo Partido Socialistas de Galicia, PSOE, ás eleccións locais de 26 de maio de 2019, en sustitución por renuncia de don Diego Antonio Taibo Monelos. O señor Seijas González tamén deu cumprimento na Secretaría da Corporación das súas obrigas de formular as correspondentes declaracións de causas de posible incompatibilidade e as declaracións de bens. Pois adiante. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas de cargo de concelleiro do Concello de Culleredo, con lealtade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Pois tome asento. Bueno, enhoraboa polo seu nombramento e agardamos, en nome da Corporación Municipal, pois que todo o seu traballo nesta legislatura pois que sexa a prol do interés dos veciños e veciñas do Concello de Culleredo. Mais alá dos grupos municipais ao que vostede pertence, sempre a premisa principal dun concelleiro debe de ser velar por ese interese, e creo que vostede, como veciño deste Concello, nacido neste Concello, pois creo que reúne todos os requisitos como o resto de concelleiros e concelleiras desta Corporación Municipal para defender o mellor posible os intereses desta comunidade, deste Concello e, sobre todo, dos seus habitantes. Parabéns e que teña unha legislatura moi tranquila. Gracias. Punto número 3, previa ratificación da súa inclusión na orde do día, moción do Grupo Político Popular relativa ás terrazas dos establecementos de hostalaría. Ratificamos a súa inclusión. Algún voto en contra? Pois adiante, Izasco. Antes de nada, también desde nuestro grupo municipal, felicitar la entrada de Abraham. Seguro que vas a dar todo lo que puedas por Culleredo y por sus vecinos, o sea que enhorabuena. También aclarar en esta moción que fue presentada en mayo, a mediados de mayo, cuando Galicia entraba en la fase 1. Entonces, al final no hubo pleno ese mes, no hubo pleno telemático y no se pudo defender. Entonces, viene para este pleno, pero quizá la exposición de motivos pues está un pouco desfasada. A declaración do estado de alarma non só impuxo restriccións na mobilidade das persoas, senón tamén a suspensión ou limitación dun número importante de actividades sociais e económicas ante o risco para a saúde pública que supón a propagación do COVID-19. Dentro dos sectores máis castigados por esta pandemia, atópase o da hostelería, desempeñado por un amplio número de autónomos ou pequenas empresas que xeran moitos empregos no noso concello. Estes establecementos hostaleiros están sendo privados de gran parte da súa facturación anual polo peche obrigado durante a Semana Santa e estes meses de primavera. Ademais, a gran maioría deben afrontar gastos operativos fixos como os financeiros de alugueiro ou tributarios que comprometen seriamente a súa viabilidade económica. No artigo 15 da orden de 9 de maio para la flexibilización de determinadas restricciones de ámbito nacional establecidas tras la declaración del estado de alarma en aplicación de la fase 1 del Plan para la Transición hacia una nueva normalidad, publicada no BOE do pasado 9 de maio, establécese que naquelas unidades territoriales, como Galicia, as que nos sexa aplicable a fase 1, poderán abrir ao público as terrazas ao aire libre dos establecementos de hostelería e restauración, limitándose ao 50% das mesas permitidas no ano 2019, en base á correspondente licencia municipal. Así mesmo, este precepto habilita aos concellos a permitir o incremento do número de mesas que lle correspondería a ese establecemento, aumentando a superficie destinada á terraza e con elo facilitando que se respeten as necesarias distancias de seguridade entre as cadeiras das mesas.
O noso Concello non só debe ser áxil na resolución destes permisos, senón tamén dilixente, informando aos titulares destes establecementos desta posibilidade normativa e da disponibilidade da Administración local para a súa implementación, ampliando as terrazas a zonas peonís ou de aparcamento, así como pechando determinadas rúas ao tráfico para dispoñer dun maior espazo para pasear e ubicar mesas, e así garantir a saúde de todos, que debe de ser a nosa máxima prioridade. Por outra parte, este Concello, no uso das facultades concedidas polas leis reguladoras das bases de réximen local e das facendas locais, aprobou a ordenanza fiscal que establece unha tasa por la instalación de terrazas. Ante a caída dos ingresos destes establecementos, as limitacións de aforo e distancia xustificadas por motivos sanitarios e a fonda repercusión no emprego que ten este sector, non houve outro momento máis xustificado que este para establecer unha exención do pago da tasa por la instalación de terrazas. Polo exposto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Culleredo presenta a seguinte proposta de acordos. Que o Concello de Culleredo modificará os espazos públicos dispoñibles que permitan incrementar o número de terrazas dos establecementos de hostelería e resolverá solicitudes de permiso coa máxima celeridade posible. E a segunda, o Concello de Culleredo modificará a ordenanza de terrazas establecendo a exención excepcional do cumprimento da obriga tributaria derivada do aproveitamento e ocupación da vía pública aos establecementos hostaleiros durante este ano 2020 por motivo da pandemia do COVID-19. Moitas gracias, señor alcalde. Dende a alternativa dos veciños imos a votar a favor desta moción, sempre que sexa para mellorar un sector que forma parte deste concello como é a hostelería. Entendemos que non só debemos regular agora pola época na que estamos a vivir. O tema das terrazas habrá que regulalo agora e sempre. O sector da hostelería, por suposto, que é un sector importante dentro do texido de autónomos e pequenas e medianas empresas deste concello. Tamén consideramos que temos que ter en conta outros sectores de autónomos e pequenas e medianas empresas deste concello, como pode ser o comercio, como pode ser fruterías, tendas de alimentación, talleres, etc. E, sin olvidarnos tampouco dos pequenos autónomos dedicados ao campo, da construción, etc. Como ben xa dixen algunha que outra vez, para cando vamos ter unhas bases de axuda a autónomos e pymes do Concello de Culleredo? Témolas redactadas desde o Concello de Culleredo ou seguimos a esperar as bases da Diputación Provincial da Coruña? Recórdelle, señor alcalde, que dentro de 5 días é 1 de xullo e a partir desta data vamos a deixar de man aos nosos autónomos deste Concello de Culleredo? Moitas grazas. Gracias, señor Murelle. Ten a palabra, señor Sonciño. Sí, ahora creo que sí, se escoge. Miren, nos creemos que esta proposta non aporta nada novo, que non é necesario nada do que se propón aquí. E dígolle por qué. É que xa existe unha ordenanza de terrazas e o que vostedes propoñen xa pode facerse coa ordenanza existente. A ordenanza de terrazas permite ampliar superficie en zonas verdes que adyacentes a locais, incluso ocupar prazas de aparcamento público. Buscan ustedes na ordenanza, sabrá como a topan. A ordenanza reformouse hai poucos anos, hai 2 ou 3 anos. Eso respecto ás superficies, en donde se pode, pois eu creo que xa, a ver se me explico, en donde se pode facer esa ampliación que propón o Estado de unha forma totalmente xenérica, pois a ordenanza xa o permite. En donde non, pois dificilmente podemos ocupar o espacio público que está reservado a transeúntes e outros usos públicos e ampliar os locales a costa disso. Respecto da tasa, entendemos que tamén, desde o noso punto de vista, e creo que sería bo pedir un informe ao respecto, que se podería, as cafeterías poderían pedir a devolución do 50% da tasa
relativo á ocupación de terraza que non poden ter. Si podían ter 10 meses, agora poden ter 5. Nós entendemos que saca a lei tributaria se pode pedir unha devolución do 50% da tasa, porque evidentemente non se está tendo a contraprestación polo que se pagou. Por tanto, creo que tamén é innecesario facer unha reforma. Simplemente o que se lle vou dar a razón é que ao mellor o goberno municipal debería estar máis áxil para informar desta posibilidade, pero os informes adecuados e informar as cafeterías no caso de que teñamos razón. Ademais, quería aproveitar a ocasión para decir que nós, en este período, desde que se levantou efectivamente a restricción de abrir as cafeterías e as terrazas, nos vimos que hai cafeterías que xa o fixeron. E moitas delas fixeron ben. Non ocuparon máis alá do que establece a lei de, perdón, a ordenanza de terrazas. Sin embargo, de outras non podemos decir o mismo. Creo que se temos un problema en Culleredo relativo ás terrazas, non é unha cuestión, non son as dúas cuestións que traen ustedes aquí, son outras, non? Son que temos veciños que están moi fartos de algunhas terrazas. Digo, e insisto no de algunhas. Xa expliquei de que eu creo que hai algunhas, e eu son o primeiro en asistir ás terrazas que creo que o están organizando ben. Pero hai outras que non. Mire, o BNG pediu un informe, señor alcalde, ao respecto dos incumprimentos das terrazas en particular de Anxo Senra, porque ali os meus veciños acuden moitas veces ao BNG, acuden en particular a este voceiro, a queixarse e a ver que podemos facer para que ali se cumpla a ordenanza de terrazas, e non só a de terrazas, non a de ruídos, etc. Non nos chegou o informe, non sei se é que non foi posible facelo en este tempo, pero queríamos saber cantas denuncias hai de algunhas das cafeterías daquela zona, da Cros, en particular poñollas no escrito, porque de verdad que creo que non é de recibo que a estas alturas escoitemos a un señor falando na televisión, a un veciño, ao que entrevista a televisión, dicindo que o amenazaron con partirlle as pernas. Eu creo que isto xa pasou todos os límites posibles. Había máis, amenazas, insultos, etc. É dicir, se non se actúa, as consecuencias son que hai conflitos veciñais. Eses conflitos veciñais son pola deixadez de funcións do goberno municipal. Non é só eso, é que usted ten un escrito na súa mesa, arriba da súa mesa, metido por rexistro en Xaneiro, con 130 asignaturas pedindo unha entrevista para falar deste tema, con un detalle exhaustivo de todos os incumprimentos da lei da ordenanza de terrazas que se están producindo en certas cafeterías. Desde xaneiro que usted non lle concedió a entrevista. Estamos falando de ruídos, molestias, excesos de horario, xente que di que ten que entrar na casa e salir polo garaxe porque resulta que atrancan os portales totalmente. Vanse as terrazas, pero máis do 100% do que vai ali, non se sigue o croquis obligatorio establecido pola ordenanza de terrazas que di a que se ten permiso, unha cafetería que ten 90 sillas apiladas ali, que vai moito máis alá do sentido común e do mínimo imprescindible de mobiliario que hai que ter para ocupar a terraza que lle corresponde, etc. Entonces, insisto, o que se necesita é que o goberno municipal exerza a regulación para o que está facultado e que faga cumplir as ordenanzas de terraza, que informe efectivamente as cafeterías de que teñen posibilidade de ampliar as terrazas sempre de que teñan espacio para el, poden pedir unha ampliación da licencia. Creo que tamén, como dixen ao principio, creo que tamén poden pedir a devolución de parte da tasa porque non están prescribindo a contraprestación que solicitaron no seu momento. Por tanto, nós, desde o BNG, non imos apoiar a súa proposta. Moitas gracias. Sí. Gracias, señor alcalde. Bueno, entendemos a loabilidade da moción, vale? Pero tamén a temporalidade da mesma, como vostedes señalaban. Vale? Creemos que, dada a temporalidade, debería ser retirada da orden do día do pleno, porque de outro xeito incluso a poderíamos ver como un pouco oportunista.
Para a ampliación dos espacios de terrazas e espacios públicos creouse un equipo técnico que estaba formado por Policía Local, por personal de Medio Ambiente e por personal da Consellería de Promoción Económica. Dende ali atendiuse telefónica individualmente a cada persoa que de algún xeito solicitaba esta ampliación das terrazas e que pedía asesoramento. Fixóselles, ademais, visita un pouco para ver como podían ampliar esos espacios, sempre respetando os dereitos de todos os veciños e, por suposto, as normas sanitarias. Nos casos nos que a legislación así o permitía e donde fora posible, pois facíanse esas ampliacións e sempre tendo en conta a última modificación, como apuntaba o señor Chouciño, da ordenanza, a última modificación do 2017, na que está prevista unha ampliación hasta uns 100 metros cuadrados. A día de hoxe non hai ningún local de hostelería que cubra ou que ocupe toda esa cantidad de metros, o que máis ocupa creo que está en torno a uns 40 metros cuadrados, polo que sí era posible que aquelas terrazas que solicitasen, que tiñan concedidas as licencias e que estaban con todos os requisitos, pois sí que puderan ter esta ampliación das terrazas. E tamén, como decía, apuntaba o señor Chouciño, en alguna posibilidade, incluso había a posibilidad, valga a redundancia, de ocupar plazas de aparcamentos públicos. Destacar tamén con respecto á tasa de terraza, que está cobrada, que sí que efectivamente se pediu ao Servicio de Economía e Facenda un informe para ver a posibilidade de rebaixar esta tasa nun 50%, no caso ou no tempo no que os hosteleiros non puideron abrir. E dicirlle que sí que están as medidas postas para aprobar unhas bases de subvencións indirectas, que é a forma que ten o Concello, de acordo tamén ca Diputación, porque ademais se van a utilizar as mesmas bases que estudiou e que vai a implantar a Diputación, que leva ademais a pleno o día de mañán unha incorporación de remanente dos 10 millóns de euros para repartir entre os 93 ayuntamientos da comarca para poder axudar xa tamén aos hosteleiros, pero a todos os autónomos, para poder facer frente aos gastos que, evidentemente, esta crise se está ocasionando a moitas familias, a moitos empresarios, a moitos autónomos de Culleredo. Entón, dada a temporalidade, dada que moitas cousas xa están en marcha, non podemos apoiar esta moción. Una cosa que no me quedó clara en la intervención del PSOE. O sea, ¿al final se va a bonificar o no se va a bonificar? Está pendiente del informe de los técnicos de Economía y Facenda. Lo que ellos digan, si lo ven viable, se puede hacer, se bonificará y será siempre a criterio y informe técnico. O sea, que si el informe técnico dice que sí, se aprobaría. Y si dice que no, ¿y saben cuándo tendremos ese informe? No sé, que está solicitado probablemente los técnicos parlamentarios lo pasen. No sé, a mí es que lo que me sorprende es eso, otros ayuntamientos en el País Vasco, en Madrid, en Málaga, aquí en Galicia, pues La Coruña, Lugo, o sea, todos han declarado que van a suprimir, o sea, que van a bonificar el impuesto de terrazas y no sé por qué nosotros, una vez más, tardamos tanto en dar una respuesta. Procedemos a votación a decir simplemente que o que se está estudiando por parte dos servicios económicos, moitos outros concellos o anunciaron e todavía non o teñen feito, pero que se está a anunciar por los servicios, o que está a decir a voceira moi acertadamente, que o que estamos a tratar de estudiar é que en ese tempo que efectivamente non poideron estar abertos, tampouco a nos parece xusto que paguen. Pero bueno, vamos a ter, como temos para unha devolución, para unha bonificación, etc., pois temos que ter ese informe favorable, e se non a traverso desas subvencións que vamos a tratar de articular en colaboración coa Diputación Provincial para evitar precisamente o que pasa ao Sensada, que se levan a pleno cos informes desfavorables dos habilitados nacionais, ese tipo de subvencións que consideramos que non vamos a andar dándolas, e despois exixindolles que non las devolvan, pois facer un marco legal, pedir a competencia impropia a propia Xunta de Galicia para que nos autorice a dar esas subvencións, etc., e todo ese trámite se está a facer por parte da Diputación, e se non se contemplara a posibilidade de que, como ben indicaba a voceira do Grupo Socialista, non se poidera bonificar, pois dentro dese amplio espectro que pode haber para dar as axudas, pois entraría sempre esa parte a compensar. Eso é o que está a estudio. Pero, bueno, calquera xeito, se fora viable, pois non. Procedemos á votación. Votos a favor da proposta?
Votos en contra? Ai, perdón, abstencións. Disculpen. Bueno, votos a favor os integrantes dos grupos municipais do Partido Popular e Alternativa dos Veciños. Votos en contra os integrantes do Grupo Municipal do PSDG-PSOE e abstencións os integrantes do Grupo do BNG. Muy bien. Punto número 4. Previa ratificación da súa inclusión na orde do día, moción do Grupo Político do PSDG-PSOE relativa á creación dun plan para reducir a fenda digital e de aprendizaxe. Algún voto en contra de... Non. Pois ten a palabra a voceira do PSDG. Gracias, señor alcalde. Bueno, o Grupo Municipal do PSDG-PSOE trae ou presenta para o seu debate a votación a este pleno municipal para a creación dun plan para reducir a fenda digital e de aprendizaxe. O confinamento polo COVID e a pechadura das escolas puxo a proba a capacidade de resposta do noso sistema educativo. Trátase dunha situación excepcional e mundial que afecta a máis de 1.370 millóns de alumnos segundo a UNESCO. En España, a pechadura de escolas e o confinamento de millóns de alumnos e alumnas nos seus fogares exíxenos unha resposta compartida entre o Estado e as comunidades autónomas para manter en funcionamento o servicio público educativo en igualdade de oportunidades para todo o noso alumnado. O sistema educativo ten o deber e a necesidade de garantir a igualdade de oportunidades de todo o alumnado, así como a equidade e a calidade educativa e facer así efectiva a posibilidade de que cada alumno ou alumna desenvolva o máximo das súas potencialidades. A fenda digital pode ser definida en termos de desigualdade de posibilidades que existen para acceder á información, ao coñecemento e á educación mediante o uso das TIC, sendo as consecuencias estas persoas marxinadas das posibilidades de comunicación, formación, impulso económico, etc. A fenda digital de acceso entre a infancia e a adolescencia vulnerable é unha realidade. O 14% dos fogares con menores non teñen ordenador ou portátil. Esa cifra elevase ata alcanzar o 30% en fogares de familias pobres. O 5,3% de fogares con menores non contan con internet, elevándose ao 13,6% nos fogares con menos recursos. A fenda digital convértese en fenda social, limitando a aprendizaxe do noso alumnado e xerando que a tecnoloxía sexa un elemento de exclusión e non de inclusión social. Doutra banda, ademais da fenda digital de acceso, está tamén a fenda de aprendizaxe, a cal provoca perda cognitiva e atraso que se acumula. A evidencia experta mostra que os períodos prolongados de desconexión escolar, como poden ser as vacacións de verán, xeran unha perda de coñecementos e aprendizaxes que agrava a fenda cognitiva entre alumnado favorecido e alumnado socialmente desfavorecido. Pero esta fenda digital de aprendizaxe no fogar é debida, en moitos casos, ás desigualdades culturais existentes de apoios a recursos familiares. De nada serve que consigamos que toda a poboación estea conectada se non a capacitamos para a utilización e interacción coas TICs, pois estas son as ferramentas básicas de intercambio de información e de formación no século actual. A alfabetización digital convértese así en elemento imprescindible para reducir a fenda digital, social e de aprendizaxe, como un sofisticado repertorio de competencias que impregnan o lugar de traballo, a comunidade e a vida social, entre as que se inclúen as habilidades necesarias para manexar a información e a capacidade de avaliar a relevancia e a fiabilidade do que se busca en Internet. Doutra banda, a fenda digital e de aprendizaxe acrecéntase para o alumnado con necesidades específicas de apoio educativo, de forma que a segregación que sofren as persoas polas súas condicións personais incorpórase á discriminación introducida pola tecnoloxía, xa que logo estamos na obrigación de darlles unha resposta o máis personalizada posible, respondendo ás súas necesidades e dotándolles de todos os medios necesarios para que poidan aprender en igualdade de condicións que o resto do alumnado, garantindo así a equidade e a calidade do sistema educativo español. Así mesmo, a situación que estamos enfrontando exixe pensar e prever para o futuro, deseñar protocolos para nun hipotético futuro o noso sistema estea preparado para abordar unha pandemia ou cualquier outra circunstancia que exixa a pechadura física dos centros educativos. No caso concreto do Concello de Culleredo, a Estrategia de Desenvolvemento Urbano Sostenible, DUSI, Culleredo Vivo, constitúese a base sobre a que o Goberno municipal prevé, de aquí a 2023, convertir Culleredo nun municipio con alto nivel de penetración e uso das TICs, facilitando o desenrolo de infraestructuras e a adquisición de competencias digitais pola cidadanía que melloren a competitividade territorial ata alcanzar o concepto de Culleredo Cidade Smart, co obxeto de avanzar hacia un modelo de concello intelixente, implementándose a creación dunha amplia rede de puntos de acceso digital e unha plataforma de aplicacións de administración electrónica entre os cidadáns, colectivos, empresas e a administración local.
Conta cun orzamento de 376.806,53 euros, que sen dúbida contribuirá a facilitar o acceso a oportunidades de aprendizaxe e a medios educativos de alta calidade dos cidadáns cullerdenses, con independencia das súas circunstancias particulares, superando impedimentos sociais e materiais. Por outra banda, o Concello fomentou a inversión das operadoras privadas de telecomunicacións no despliegue da rede de fibra óptica en distintas zonas do municipio, prestando a máxima colaboración técnica e administrativa para facilitala. Polo tanto, por todo o sinalado anteriormente, o Grupo Municipal do PSDG-PSOE presenta a seguinte moción. O Concello de Culleredo insta a Xunta de Galicia a aprobar un plan para reducir a fenda digital e a aprendizaxe no marco das súas competencias autonómicas que axuda a superar as desigualdades existentes garantindo a equidade e a calidade do noso sistema educativo, asegurando a continuidade educativa a distancia do noso alumnado para que sigan aprendendo nas mellores condicións posibles. Concretamente, de bandito plan deberá incluir o impulso dun grupo de traballo que analiza a situación actual en relación coa fenda digital e de aprendizaxe que existen nos centros educativos das comunidades autónomas. O deseño é posta en marcha atendendo ao seu respectivo nivel competencial de programas de radio ou dunha televisión educativa con canles en aberto que ofrezcan unha formación adecuada ás distintas etapas educativas para zonas en internet ou sen televisión por cable, dando cobertura así ao alumnado sen ordenador sin conexión. Propostas de acordos coas empresas de telecomunicacións, así como educativas e a UNED, para eliminar ou reducir ao máximo o custo de acceso aos recursos educativos online, que potencien a utilización de plataformas, a escola virtual a distancia, como vías para que o alumnado poida avanzar no seu propio ritmo de aprendizaxe. Traballar en colaboración co Ministerio de Asuntos Económicos e Transformación Digital para que o programa de extensión da banda ancha da nova xeración que prevé axudas para as zonas onde non hai cobertura se implante canto antes, propiciando que o 100% da poboación en España teña acceso a internet. Coordinar actuacións para reducir a fenda digital e de aprendizaxe co obxectivo de adoptar as medidas necesarias para que o alumnado que necesite acceda a axudas específicas que lle permitan obter un dispositivo personal con conexión á rede que poida utilizar no seu fogar para o seu proceso de aprendizaxe. Poñer en marcha un plan especial de formación para os docentes en capacitación TIC sobre metodoloxías de ensinos activos a través de ferramentas de aprendizaxes a distancia. Poñer en marcha accións de formación dirixidas ás familias e outros axentes da comunidade educativa co obxectivo de formarlles en competencia digital e ser máis eficaces no uso das TIC e así servir de apoio na aprendizaxe dos seus fillos e fillas. Contribuir e activar redes de voluntariado educativo non presencial, vía telemática ou telefónica. Consistirá en prestar axuda e asesorar as familias co fin de axudar para afrontar retos didácticos específicos, idiomas, matemáticas, ciencias, hábitos, etc. Capacitar digitalmente e potenciar a acción de todos os servicios educativos de apoio, orientación, educación especial, psicopedagogos, logopedas, outros servicios sociais, en contacto e a disposición do centro, zona escolar e de todo o alumnado con necesidades específicas de apoio educativo. E, por último, elaborar un protocolo de actuacións educativas ante calquera posible suspensión da actividade presencial e por motivos de excepcionalidade, alarma ou urxencia. Ben, alguna intervención? Sí. Tenga palabra. Moitas gracias, señor alcalde. En primeiro lugar, nótase que as mocións que estamos en líneas xerais que estamos a levar hoxe a este pleno, nótase que estamos nunhas próximas eleccións autonómicas. O Grupo Alternativa dos Veciños de Culleredo está a favor das novas tecnoloxías e a favor da era digital, por suposto. Pero temos que empezar desde o noso Concello e mellorar a nosa páxina web e a sede electrónica, que sexa máis intuitiva e pode ser máis próxima aos cidadáns. Polo tanto, teñen vostedes razón cando din que a fenda digital pode ser definida en termos de desigualdade de posibilidades que existen para acceder á información. Dende a Alternativa dos Veciños de Culleredo, votaremos a favor, xa que esperamos que contribuya ao acceso de oportunidades a todos os cidadáns cullerdenses, comunidade educativa, autónomos, pymes, familias, etc. Moitas gracias, señor alcalde. Gracias. Tenga palabra vostedes, si é tan amable de achegarse a donde queira, ali ou atrás, donde vostede queira. Ya se puede quedar aí, se quere. Moitas grazas, señor alcalde. A proposta de acordos que presenta hoxe o PSOE parecenos adecuada e, sen dúbida, necesaria. Fixo falta que chegara unha pandemia para que abriran os ollos
ante as fendas non só digital polas que entra a auga no sistema educativo público. Os continuos recortes en persoal e medios nas aulas públicas quedaron agora en evidencia. A falta dun plan de formación e actualización continua do profesorado quedou agora en evidencia. A incapacidade para reaccionar por parte dos responsables políticos en materia educativa, aínda hoxe, como veremos máis adiante noutra moción, quedou moi en evidencia. E, por suposto, a falta de medios e políticas detrás da tan cacarexada digitalización das aulas galegas por parte da Xunta de Galicia quedou moi en evidencia. Son os recortes os que están a fundir o sistema educativo público galego. Igual que fixo o BNG, poderánllo preguntar aos alumnos, ás nais e pais, como viviron estes meses de escolarización na casa a través de medios digitais, que moitas veces se axustaron só a deberes que chegaban por email ou por outros medios e que asumían os pais e nais o desenvolvemento das leccións detrás deses deberes que moitas veces incluso quedaban sen avaliar. Desde o pasado mes de marzo quedou máis en evidencia que nunca que a accesibilidade á educación pública non é igual para todas e todos e que non cumple co rigor e calidade esperados. Pero máis alá desta reflexión sorpréndenos varios aspectos da exposición de motivos desta moción que cando menos chirrían cando se pasa da generalidade coa que están escritas ao caso específico de Culleredo. Miren, falan vostedes do deseño e posta en marcha de programas de radio e ou dunha televisión educativa con canles en aberto que ofrezan unha formación adecuada ás distintas etapas. Pero, é Radio Culleredo? Algún seguro que dos veciños que nos está seguindo hoxe a través das redes non saiban ni que temos unha radio. 101.2 da FM, poden probar a sintonizala. E se non escoitan nada, tampouco se extrañen, porque a cobertura da súa sinal non chega a unha gran maioría do noso territorio. Non se lles ocorreu comezar co exemplo a través de Radio Culleredo? Que formatos e programas educativos levaron a cabo no contexto da pandemia? Falan vostedes de traballar en colaboración co Ministerio de Asuntos Económicos e Transformación Digital para que o programa de extensión da banda ancha de nova xeración se implemente canto antes, propiciando que o 100% da poboación en España teña acceso a Internet. E tampouco se lles ocorreu liderar co exemplo e atender dunha vez todas as demandas que a veciñanza das parroquias rurais do Concello de Culleredo lles teñen reiterado unha e outra vez para ter acceso a banda ancha. E esas nenas e nenos, mozos e mozas de Orro, Bregua, Ledoño, Celas, Castelo e tantas outras, como se conectarían ás aulas durante estes meses? E aproveitan tamén para facer publicidade dun proxecto dentro do EDUSI con nome Culleredo Ciudad Smart, así con moito brilli, pero sen ningún contido, sen que saibamos en que consiste, como se vai desenvolver, nin como se vai financiar. Porque debería estar licitado antes de final de ano 2020, e a día de hoxe, 25 de xuño, con maioría nesta corporación, aínda non foron quen nin de presentar os orzamentos. Falan vostedes dun orzamento para este proxecto que non está nin presentado nin aprobado. Pero máis alá destes puntos sorprendentes, cando menos na súa redacción, o BNG pretende ser constructivo para o desenvolvemento da veciñanza cullerdense e queremos propoñerlle unha emenda de engádega á súa proposta para que da generalidade pasemos ao caso concreto do noso Concello e que de seguro serviría para reducir a fenda digital da que falan. Por iso propoñemos como punto B o seguinte texto. O Concello de Culleredo comprométese a incluir nos procedementos de contratación ou unha revisión dos contratos vixentes en materia de telecomunicacións a valoración positiva de propostas que se comprometan de maneira expresa ao despregamento de fibra óptica por todo o territorio do noso municipio. Agardamos que o podan ter en conta e incluir na redacción da súa proposta. Moitas gracias.
Bueno, muchas gracias, señor alcalde. En primer punto, me gustaría, no sé, si darle el pésame al pueblo de Culleredo o en qué basar este tipo de mociones. Llevamos 4 meses sin tener un pleno ordinario y el primer pleno ordinario después de toda la crisis del COVID, lo que trae el Partido Socialista de Culleredo no son los presupuestos para mejorar el ayuntamiento, no es la resolución y el aseguramiento de los contratos que tiene el ayuntamiento. Bueno, contratos pocos, pero procedimientos regulares muchos. Sino lo que nos traen son dos mociones del PSOE de Galicia. 2 mociones que no tienen otro fin que usarse de pandereta para unas elecciones autonómicas que están a la vuelta de la esquina. 2 mociones que realmente, como bien han dicho los compañeros tanto de Alternativa de los Vecinos como el Bloque Nacionalista Gallego, no tienen cabida en este ayuntamiento. Realmente el Partido Popular lleva desde el mes de septiembre del año 2019, anterior ya con el anterior portavoz Antonio Cañas, solicitando que se colabore con las empresas de telecomunicaciones para llevar la fibra a alta velocidad a todas las aldeas de Culleredo. La respuesta del ayuntamiento es siempre la misma: estamos en ello, ya hemos tenido reuniones, lo estamos avanzando, ha habido multitud de recursos y escritos por parte de los vecinos y los grupos municipales. Seguimos en lo de siempre. Pretenden dar ejemplo con los de fuera. No somos capaces de centrarnos en lo nuestro e instamos a la Xunta a un programa leonino que ni siquiera está concretado, que simplemente vale, pues eso, como abanderada del señor Caballero. Realmente tienen que darse cuenta que los informes avalan la gestión de la Xunta de Galicia en materia de educación, que se habla de recortes, se habla de brecha, cuando las tasas universitarias llevan congeladas años. Yo soy joven y se me ve. Realmente a causa de la universidad. Yo recuerdo las tasas de la Facultad de Derecho como las más baratas de toda España, en la Universidad de La Coruña, con tasas congeladas de hace años. Realmente estamos criticando un descuelgue a nivel de recortes por parte de la Xunta que es que no existe. No existe. Se lo inventan, no existe. Por otro lado, habla el Ayuntamiento en la moción que podrían... Por outra banda, o Concello fomentou a inversión dos operadores privados de telecomunicaciones no despliegue da rede de fibra óptica en distintas zonas do municipio. Podrían decirnos en que zonas el Ayuntamiento ha colaborado con las empresas de telecomunicaciones? Y si ha colaborado, ¿qué expediente de contratación glosa sobre esta materia? Por otro lado, también se ha comentado página web que no funciona, una sede electrónica que es imposible trabajar con ella. Hablan de brecha digital, pero mírense por sus propios zapatos. Realmente estamos pidiendo apoyo a la Xunta cuando ni siquiera nosotros somos capaces de llegar para lo nuestro. Yo de verdad me parece alucinante, 4 meses sin un pleno ordinario y lo que nos traen es esto, que es un esperpento. No hemos sido capaces de ver un pleno electrónico. La web se cae cada 2 días. La gestión que se ha demostrado por parte del gobierno municipal es que es nefasta. Y quieren que su mismo partido llegue a la Xunta de Galicia para implementar todo este tipo de historietas. Oye, por favor, hay que tener un poco de cabeza. Los informes PISA, ya le digo, avalan la gestión de la Xunta. Los alumnos de Galicia están por encima de la mayoría del resto de España. Yo creo que hay que tener un poco de coherencia. Poco más que decirle, señor alcalde. Realmente, le vuelvo a decir, este tipo de mociones después de 4 meses carecen de sentido. Ustedes quieren exigir a la Xunta. Por nuestra parte no hay problema. No hay problema, y se lo digo como grupo popular que somos, de defender a los vecinos de Culleredo sobre cualquier otro punto. Nos dan igual las siglas, nos da igual que la Xunta gobierne a nosotros, pero en cosas coherentes. En cosas coherentes. No en este tipo de peticiones que carecen totalmente de sentido. Nada más, alcalde. Muchas gracias. Muchas gracias. Bueno, en este sentido, creo que o máis honrado é recoñecer cando un ten algunha carencia. Nos estamos dicindo que temos que implementar un novo sistema para romper co que está a pasar no Concello de Culleredo. Vamos a invertir os cartos que vamos a invertir en esta materia e vamos a facer. Lógicamente, hai que redactar un proxecto, hai que redactar unhas bases e hai que licitalas para que se poida estudiar cal é a situación real e a competencia hasta onde pode chegar o Concello de Culleredo. Mira, o Concello de Culleredo en ningún concello ten competencia no despliegue da fibra óptica. Quen o ten é o Estado e a propia autonomía. Entonces, claro, nos temos que pedir ás institucións que son competentes nesta materia que teñan en conta unha situación que ata agora, pois, todo o mundo a coñecía, pero que a sufrimos durante eses 4 meses, como digo vostede, de estado de alarma, e no que en diferentes puntos, e tamén, lóxicamente, deste Concello, pois non chegaba a banda ancha e moitos nenos e moitas nenas tiveron dificultades para seguir a súa formación reglada. Pero mire, nós non temos a competencia en educación, nin a competencia en sanidade. Ten o goberno autonómico que está nas súas mans. E, lóxicamente, que a exposición de motivos que acaba vostede de facer,
pois xa se ve que non lles interesa. O sea, se vostedes non son capaces de ver como algo real toda esta exposición de motivos, é que a educación a vostedes non lles interesa. Lles interesa máis aos partidos progresistas, como poida ser o BNG ou como poida ser o Grupo Socialista, o Partido Socialista, sí que lle interesa implementar políticas públicas e educativas. A vostedes parece que non, porque non sei en que aspecto lle pode rechinar unha moción deste tipo. E en calquera caso, insisto, o que é a emenda que quere facer o BNG, nós non estaríamos dispostos a inclinar no que é a exposición de motivos, porque no que é a conclusión final a vamos a manter intacta, de acordo? Porque é algo que vai referido á Xunta de Galicia, nós non temos ningún inconveniente en añadir un párrafo dentro do que é a propia exposición de motivos, no cal se poida incluir o que vostedes nos din e telo en conta, pero na conclusión final que vai a chegar o Goberno Autonómico da Xunta de Galicia, queremos que quede ben reflexado cal é a situación real de Galicia e que por contagio nos poida beneficiar a todos. E en tanto en canto que se refire ao tema do despliegue da fibra óptica neste concello, home, hai moitas parroquias que non tiñan fibra óptica, hai moitas zonas que non tiñan fibra óptica e que hoxe a están a ter, e que a están a ter precisamente por esas conversas que mantén o Goberno municipal cos diferentes operadores e tratando de facilitar todo para que poidan desplegar da mellor forma posible a fibra óptica. O que pasa que vostedes non andan polo Concello de Culleredo. Eu ando para ben e para mal. Eu sei onde non hai fibra óptica neste Concello. E sei onde estamos estudiando e sei onde estamos solicitando a través dos fondos que dá o Estado e onde debemos de incidir neste Concello. Pero ata hai moi pouco, unha parroquia como Almeiras, ou un lugar como Liñares, ou outras zonas do noso Concello, carecían de despliegue de fibra óptica e precisamente durante este estado de alarma toda a parroquia de Almeiras ten desplegada a fibra óptica. E iso, por contagio, pois se vai hacia Liñares e se vai hacia outras zonas. O que é lamentable é o que está a pasar cas telecomunicacións neste país, que están en mans privadas, non están en mans públicas, e ao final as consecuencias que pagamos por haber vendido empresas de telecomunicacións que tiñen que dar un servicio a toda a cidadanía, pois ao final se rixen por criterios económicos. E iso é precisamente o que fixo o seu partido cando vendeu Telefónica. E nós o que temos é que colaborar. Dentro da nosa competencia, o único que podemos facer é colaborar. E cando teñamos que destinar fondos públicos, se nos deixen destinar fondos públicos ao despliegue da fibra óptica, pois o desplegaremos. Pero os concellos temos as competencias que temos. E o que ten que asumir tanto a Xunta de Galicia, como o Goberno Central, como o Goberno Local do Concello de Culleredo, pois é facer autocrítica de que nun momento determinado pois podemos non estar preparados para unha situación que se nos presentou de sorpresa. Pero a partir de agora todo o que pase xa non vai a ser sorpresa. E temos que estar preparados. E creo que entre todas as administracións, chámese central, chámese autonómica ou chámese local, pois debemos de poner pois toda a carne no asador para que isto funcione. Pero principalmente quen ten as competencias. E non sei se acepta vostede... Sí. Gustaría intervir, por unha parte, para responderlle a vostede sobre a súa proposta, pero tamén, aproveitar para responder ao concelleiro do Partido Popular que non inventamos os recortes, simplemente falamos da educación pública obligatoria. E en 10 anos de goberno do señor Feijóo é moi fácil botar a conta, por un lado e polo outro. Por un lado, 2.000 millóns de euros en recortes, tanto en medios como na reducción da reposición do funcionariado. Eso sí, tamén é fácil botar a conta polo outro lado. Eses cartos aumentaron as contas de resultados das empresas da educación privada a través de convenios con esas empresas. É moi fácil botar a conta polos dous lados. E por outra banda, sabemos, lendo a moción e as propostas que fan, vemos que hai todo un punto destinado á Xunta de Galicia, por eso a nosa proposta, a nosa engádega, non vai dentro dese punto, senón que sería un punto B, no que vostedes teñen a oportunidade, aceptando esa emenda, de dar un paso no seu compromiso, porque seguramente saiba donde non hai fibra óptica. Non sei se sufre non ter fibra óptica, que eso sí que a nos chegan moitos veciños
reclamando e dándonos sinais das consecuencias de non tela, non? Entonces, creemos que si acepta a emenda, pois que sería un avance dentro das competencias municipais para amosar o seu compromiso co despregue da banda ancha en todo o territorio. Sí. Sí. Me llama mucho la atención, señor alcalde, que usted dice echar balones fuera y hacer autocrítica, pero de verdad que es increíble y que lo vea en casa, que rebobine, por favor. O sea, realmente usted no tiene competencias en materia de telecomunicaciones. Sin embargo, Liñares, Culleredo, Almeida y Sésamo tienen fibra óptica gracias a que usted negoció y habló con las empresas de comunicación. Eso es lo que acaba de decir. Es lo que acaba de decir. Bueno, pues, que gracias a que usted habló con esas empresas se trajo aquí directamente eso. Habla también de que por el Partido Popular se pusieron las grandes empresas de comunicaciones en manos privadas. Pero si es donde están casi todos sus ministros, en las empresas privadas con las puertas giratorias. O sea, yo también, sí, del Partido Popular están muchos, y está muy mal, pero el Partido Socialista está en la gran mayoría, lo que no puede usted venir aquí a criticar eso. Luego, por otro lado, habla de defensa de Culleredo y de que van a hacer. El problema es que en este ayuntamiento no dejamos de hacer cosas, el problema es que, pero nunca se ejecutan. Todo lo vamos a hacer, vamos a mirar de poner, vamos a mirar de arreglar, vamos a mirar de... Pero ya hemos parado un porrón de años. Ya no entramos en planes generales ni cosas de índole mayor, pero del ABC de mantenimiento, de calzadas que están hechas polvo, de una sede electrónica que funcione bien, es que no somos capaces de sacar nada adelante, señor alcalde. Muchas gracias. Non vamos a aceptar a emenda dentro da proposta. E, lóxicamente, creo que queda bastante claro que este Concello está a facer un esforzo nese sentido, na exposición de motivos, e a moción pois vai a quedar tal cual. Procedemos á votación. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Votos a favor os integrantes dos grupos municipais do PSDG, PSOE, BNG e Alternativa dos Veciños, ningún voto en contra e abstencións dos integrantes do Grupo Popular. Muy bien. Punto número 5. Moción previa ratificación da súa inclusión na orde do día. Moción do Grupo Político PSDG-PSOE relativa á transferencia aos concellos por parte da Xunta de Galicia dun fondo extraordinario para a contención do COVID-19 e a reconstrucción social de Galicia. Ten a palabra a voceira do PSDG-PSOE. Gracias, señor alcalde. Dende que o 14 de marzo se declarara o estado de alarma no conxunto de España como medida de loita contra a expansión da pandemia orixinada por o coronavirus COVID-19, todos os niveis administrativos do Estado asumiron tarefas extraordinarias que se centraron inicialmente no plano sanitario e ampliadas logo ao plano laboral, social, científico e educativo. Baixo o estado de alarma e emerxencia sanitaria, as medidas de confinamento e limitación da actividade e mobilidade conseguiron, con moito esforzo e gracias á implicación da cidadanía, frear os contaxios, dobregar a curva e iniciar o camiño de desescalada cara á nova normalidade no que actualmente nos achamos. No caso dos concellos, o seu traballo foi especialmente destacable, pois tiveron que afrontar a xestión a pé de rúa dunha situación que de seguro é a máis complexa que se enfrentaron no actual período democrático. Nas súas costas recaeu en boa medida a aplicación dos protocolos de seguridade nos espacios públicos, a atención ás persoas máis vulnerables a través dos servicios sociais municipais, o refuxio da senteito, a atención a autónomos e diversas medidas de axuda e pulo do comercio e a economía local. Iniciativas locais que se teñen incrementado nesta fase de desescalada, na que todas as corporacións municipais están asumindo importantes gastos extraordinarios derivados da adaptación ás normas estatais e autonómicas que rexerán a nova normalidade. Afondamento na administración electrónica, reformas de calado nos edificios municipais para adaptar oficinas e espacios de atención ao público, estrictos protocolos de desinfección dos espacios públicos, incremento notable no número de usuarios e usuarias de servicios sociais, aplicacións e campañas de apoio ao comercio e á hostelería, adaptacións de infraestructuras deportivas e centros de ensino, novas fórmulas de conciliación para as familias, reprogramación de toda a actividade cultural e festiva, especialmente do verán. Necesidades de investimento, as que se encaden situacións particulares, por exemplo, dos concellos que contan con praias, piscinas e zonas de baño fluvial, que deben afrontar tamén importantes desembolsos para adaptalas á súa situación e garantir a saúde dos usuarios e usuarias. Situación ante a que algunhas comunidades autónomas, incluso algunha gobernada polo Partido Popular, como a Xunta de Andalucía, xa anunciaron investimentos de hasta 24 millóns de euros á contratación mediante convenios cos concellos de personal para prestar apoio nos areais.
un incremento notable de gastos que deben combinar con escasos recursos económicos, medios materiais e competencias que caracterizan aos concellos galegos, os que contan con menos ingresos por habitante de todo o Estado, ata un 50% menos que os concellos vascos ou cataláns. Capacidade de gasto ordinaria que se verá aínda máis disminuída nos vindeiros meses pola previsible diminución dos ingresos derivada da menor actividade económica. Consciente de todo isto, o Goberno de España ten anunciado e aprobado nas últimas semanas diversas medidas de apoio directo e indirecto aos concellos, como o desbloqueo de 300 millóns de euros do superávit das entidades locais para actuacións de protección e promoción social que non computarán na regla de gasto, superávites remanentes municipais, retidos pola chamada Lei Montoro do Partido Popular, sobre os que o Goberno está a negociar coa FEM. O xeito de desbloquealos e poñelos a disposición dos concellos. Outros 300 millóns de euros para garantir a asistencia a domicilio das persoas dependentes. 16 millóns só en Galicia do Fondo Social Extraordinario para Servicios Sociais. 1,9 millóns de euros en bolsas comedor para 13.766 nenos e nenas galegas. Mención aparte merecen os recursos económicos mobilizados polo Estado para axudar as comunidades autónomas, como adiante de 2.800 millóns de euros dos pagos a conta. 1.000 millóns a través do Ministerio de Sanidade para atender os gastos sanitarios extraordinarios e, sobre todo, o chamado Fondo Especial para a Reconstrucción, que inxectará a fondo perdido 16.000 millóns de euros nos orzamentos das comunidades, entre elas, obviamente, a Xunta de Galicia, que o único que ten comprometido cos concellos nos últimos meses é un adianto do Fondo de Cooperación Local, é dicir, dos cartos que xa son dos concellos. Ademais das ideas e ocorrencias absurdas con menos percorrido que a credibilidade de Alberto Núñez Feijóo como sistema de cita previa mediante códigos QR para asistir ás praias ou delimitación de núcleos de población de menos de 5.000 habitantes no centro das cidades galegas, as que se poderían engadir despilfarros de recursos públicos como o reembasado de máscaras cubrebocas para porlles o logotipo da Xunta ou o escudo de cero prevalencia duplicado, co que o PP pretendía competir co Ministerio de Sanidade e tipo que será abandonado de facto antes de rematarse pola súa escasa fiabilidade. No que atinxe este Concello, o Goberno Municipal adoptou todas as medidas ao seu alcance e dentro do seu ámbito competencial necesarias para loitar contra os efectos da pandemia, entre elas axudas económicas e sociais a persoas, familias e colectivos vulnerables, apoio ás nenas e nenos en idade escolar, medidas extraordinarias de limpieza e desinfección de viais, espacios e locais de uso público, de efectivo cumprimento das medidas de protección e distancia social previstas por la legislación do estado de alarma e aprazamento de tasas e tributos propios e de fomento do teletraballo entre os empregados municipais, entre outras. É o momento de que a Xunta de Galicia asuma a súa responsabilidade e axuda aos concellos, que nesta situación, máis do que xa é habitual, están asumindo competencias da comunidade autónoma para non deixar aos seus veciños e veciñas abandonados e transfira ás entidades locais fondos extraordinarios, incluindo parte dos recursos que perciba en virtude do senalado Fondo Especial para a Reconstrucción que impulsa o Goberno de España. Polo tanto, por todo o sinalado anteriormente, o Grupo Municipal do PSDG-PSOE presenta a seguinte proposta de resolución. A Corporación Municipal de Culleredo acorda instar a Xunta de Galicia a transferir aos 313 concellos de Galicia e ás 4 deputacións provinciais recursos a través dun fondo extraordinario de respaldo aos concellos e administración locais para a reconstrucción social de Galicia pola COVID-19, que acada os 300 millóns de euros e que se distribúa cuns criterios de reparto acordados no seo da FEGAM. Moitas gracias. Sí, a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Insisto, nótase que estamos en época electoral, o 12 de xuño, outra moción máis, na que nos parece que é un toma de daca. Parécenos que, primeiro, a Xunta de Galicia solicítalle ao Goberno Central, logo os concellos a través da FEGAM solicítalle a Xunta de Galicia. En definitiva, un toma de daca. Dende a alternativa dos veciños de Culleredo, imos a votar a favor desta moción, xa que estamos a favor, como todos vostedes, da reconstrucción social de Galicia e de Culleredo pola COVID-19. Moitísimas grazas, señor alcalde. Gracias, señor Murelle. Sí, vostede. Moitas gracias, señor alcalde. Esta proposta parecenos unha iniciativa axeitada, aínda que novamente peque de caer na autoloubanza sobre a acción do goberno local cando a día de hoxe nin os representantes públicos nin a propia veciñanza coñecemos as cifras reais do investimento do propio Concello
para a contención das consecuencias sociais e sanitarias da COVID-19. Coincidimos en que as administracións locais están a asumir investimentos e servicios non contemplados inicialmente na súa función como primeira barreira de contención, sendo as administracións máis próximas á veciñanza. Sen embargo, sorpréndenos que pasen por alto nos acordos propostos o papel que exerce a Administración Central do Estado. Son todo loubanzas na exposición de motivos cando sabemos que aínda non se deron os pasos precisos para a derogación da chamada Lei Montoro, creada polo Partido Popular, cuxa vixencia mantén actualmente o goberno de coalición de PSOE e Podemos. Moito temos falado neste mesmo órgano da derogación, da importancia da derogación desta lei, mas parece que os seus colegas de Madrid nin os escoitan nin os queren escoitar. Son todo pasos, se están dando pasos, xa fixeron o Camiño de Santiago inteiro. Para que a administración local poida despregar a súa capacidade de actuación é fundamental a derogación da Lei Montoro, a Lei Orgánica 2/2012 de 27 de abril de Estabilidade Orzamentaria e Sostenibilidade Financeira, xa que recolle 3 regras fiscais que o que fan é priorizar o pago da débeda aos bancos fronte a novos servizos e bens para a veciñanza. Esta lei deriva ademais da modificación do artigo 135 da Constitución que fixeron en 2011. Pactaron PSOE e PP. Para iso non houve problema. Sen a derogación desta norma, e mentre se sigan priorizando os bancos por riba da xente, as posibilidades de actuación das diferentes administracións veríanse moi minguadas, quedarían en actuacións de beneficencia. Por todo iso, gustaríanos propoñer tamén como emenda a engádega de 2 puntos de acordo a maiores do que expuxeron e que serían, como punto 2, instar a FEGAMP e a Xunta de Galicia a exixir a derogación da Lei Montoro para permitir que os concellos poidan desenvolver toda a súa capacidade de investimento e gasto, e como punto 3, manifestar a firme oposición da Corporación Municipal a calquera pretensión do Ministerio de Facenda de incautar ou bloquear fondos municipais. Esperamos que o poidan ter en conta e incluir na redacción da súa proposta. Moitas gracias. Sí. Otra vez más, un sentimiento de decepción. Desde febrero, sin convocar un pleno ordinario, y hoy el primero que celebramos después de 4 meses, y las 2 mociones que presenta su grupo son mociones que envían desde Santiago, que no tienen ni el cuidado de modificarlas y adaptarlas a nuestro concello. Y se refiere también a concellos de playa y piscina, o sea, alucinante. O sea, con la que está cayendo, vuestro grupo de gobierno no tiene proyectos para Culleredo. No hay propuestas propias. ¿No cree que hay mucho trabajo que hacer? Presupuestos, plan xeral, los contratos. Porque si el escenario es el que es y usted no trae ni una propuesta para Culleredo, lo que nos planteamos es si a usted le interesa Culleredo o está demasiado disperso con tantas responsabilidades políticas en otras administraciones. Nos preocupa que no esté centrado, pero bueno, sería entendible porque a su cargo de alcalde hay que sumarle el de la Diputación, el del Consorcio das Mariñas, miembro del Eixo Atlántico y ahora también consejero en EDAR, en la empresa municipal de aguas residuales. Viendo el panorama de Culleredo, ¿no sería mejor que se centrara un poquito aquí? Es también muy decepcionante cuando en el espacio que os dejaron para rellenar con las medidas que se llevaron a cabo en el estado de alarma solo hayan podido cubrir 3 cosas. Echamos muchas propuestas en falta. Ni una medida económica para pymes y autónomos, ni una medida de bajada de impuestos propios, ni una partida presupuestaria en un plan de promoción pública de viviendas municipales en alquiler. Medidas que se han tomado desde otros concellos vecinos y que en este concello no hemos visto y se han echado en falta. Critican el envasado de las mascarillas de la Xunta. ¿Y cómo se repartieron aquí las mascarillas por el comercio local? ¿Cuánto le toca a Culleredo en ese reparto de fondos de 300 millones para 4 diputaciones y 313 concellos? Critican la Lei Montoro, pero gracias a la Lei Montoro se ha conseguido una estabilidad presupuestaria y se ha conseguido reducir el déficit público al 2,5%. Después, con la aplicación de esta ley, las comunidades autónomas fueron reduciendo su déficit de manera progresiva y los concellos pasaron a tener superávit orzamentario. Gracias a eso, a ese superávit orzamentario,
¿qué es lo que quiere usted? Le volvemos a repetir, estamos en el mes de junio, casi julio, no hay presupuestos. ¿Para qué quieren que le dejen usar sin control ese poco superávit que tenemos? ¿Para colocar medidores de temperatura como los que tiene en la puerta del ayuntamiento que yo un mes ahí no funcionan? Ben, en primeiro lugar, agradecer a seu apoio á moción. Decirlo ao Bloque Nacionalista Galego que comparto e compartimos, creo que a maioría do Grupo Socialista, o seu sentimento, porque, efectivamente, se hubo unha lei que agora pois calificamos todos de injusta, pois é a Lei Montoro e deberíamos de derogala, pero sí é certo que a veces pois as negociacións non son fáciles ou non deben de ser moi fáciles en Madrid para levar a cabo este tipo de iniciativas e a situación económica neste momento tamén é unha incertidume porque non sabemos hacia onde vamos a ir, pero comparto plenamente porque o que dixo a voceira do Partido Popular é que engadirlle que eu tamén son membro da Comisión de Facenda da Federación Española de Municipios e Provincias. E todos os alcaldes e alcaldesas, independentemente do partido ao que pertenzamos, estamos completamente de acordo en que non se pode utilizar nin os remanentes, nin os superávits das administracións locais cando cada vez máis, e sobre todo en Galicia, se nos meten competencias ou se nos atribuyen competencias que non son nosas e, ademais, non se dota de financiación. En todo caso, non vamos a engadir esa emenda, pero que valga en acta, que conste en acta que recollemos perfectamente o que vostede nos di, e existe ese sentimento de todos os alcaldes, alcaldesas e concelleiros e concelleiras, independentemente da forza política que pertenzan, pero, en esencia, decirles que todos os alcaldes e alcaldesas estamos nesa liña. E a nosa proposta é moi sencilla. E unha proposta que, ademais, se levou Culleredo. Con que nos deixaran utilizar un tercio dos remanentes, pois sería máis que suficiente. E os outros 2 tercios, pois, lóxicamente, teñen que quedar aí para ante posibles eventualidades que poida haber. En todo caso, darlle as gracias polas súas enmendas, que neste momento, pois, lóxicamente, por ser e hacia onde vai dirixida esta moción, consideramos que non teñen cabida na mesma, ainda que as compartamos. E, bueno, creo que por parte do Partido Popular, a política do Partido Popular pois é moi clara en Galicia, é dicir, moi respetable, moi clara, ainda que non a compartamos. Vostedes fan política dunha forma e nos faríamos política a nivel autonómico doutra forma. Hai administracións autonómicas que estos fondos os están redistribuindo entre os concellos unha forma equitativa e respondendo pois á poboación, respondendo á delimitación xeográfica e a moitos outros factores, industria, e vostedes os queren xestionar todos, pero non sabemos para qué todavía, nin onde os van a invertir, nin nada polo estilo. Eu creo que a forma máis directa que temos para axudar aos concellos neste momento sería estes fondos que o que di pois esta moción e esta proposta de resolución, pois sería que se redistribuíran en Galicia entre todos os concellos que así ademais os reivindicamos. Queremos ser nós os que, con esa posibilidade que ten este reparto de fondos, queremos ser os concellos os que, de algún xeito, como se fixo en outras épocas, chámese goberno de Zapatero, chámese goberno de Rajoy, pois se dieron fondos para que se utilizaran e se invertiran en inversións, e neste caso, pois a loitar contra esta pandemia que todavía ni moito menos rematou. En calquera caso, mantemos íntegra esta moción e a propoñemos á votación do Pleno. Sí. Sí, simplemente tamén facer constar en acta, como di vostede, a nosa sorpresa pola intervención da voceira do Partido Popular, porque, mire, póñanse vostedes de acordo antes de pretender que ninguén se poña de acordo con vostedes, porque mentres aquí está falando de que nós rexeitamos a Lei Montoro, o Partido Popular de Feijóo, o de Casado, o de Bárcenas, o de Baltar, o de Rato, presenta mocións en centros de concellos facéndose pasar por adalides da derogación da Lei Montoro e da independencia financeira e fiscal da administración local, exixindo, isto entrecomillado, el gobierno debe abandonar su intención declarada de tomar el control de los ahorros de los ayuntamientos, apropiación que supondría un atentado contra la autonomía local y financiera de los ayuntamientos. Miren,
póñanse vostedes de acordo e teñan un discurso cando menos homoxéneo. Por outra banda, pois agradecemos que estean de acordo con nós por parte do goberno local, pero onde se toman compromisos nos acordos das mocións. Por moito que conste en acta, bueno, a moción a presenta o seu grupo, nos facemos unha proposta de engádega, coa que vin estar de acordo, pero que non queren incluir nos compromisos. É a súa moción, poden facer o que queiran, nos presentaremos outras referidas a temas propios do Concello de Culleredo. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, sí. Es que lo que tiene que hacer el PSOE es solicitar al Estado que podamos usar el superávit y los remanentes, o sea, que no se lo quede el Estado, que si se van a usar, que son ingresos que le corresponden a las entidades locales y están bloqueados por el Estado. Por la ley motor. Por la ley motor. Pero mira, si... Bueno, da igual, como no vamos a llegar a ningún acuerdo. No, déjelo así, mejor, sí. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Non hai. Votos a favor os integrantes dos grupos municipais do PSDG e PSOE, Bloque Nacionalista Galego e Alternativa dos Veciños, e votos en contra os integrantes do Grupo Municipal Popular. Moi bien. Punto número 6. Previa ratificación da súa inclusión na orde do día, moción do Grupo Político PNG relativa á solicitude de suspensión do anteproxecto do vial 18. Ratificamos algún voto en contra? Non? Pois ten a palabra, señor Chouciño. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Vou proceder a lelo porque está, creo que bastante ben explicado, moito mellor do que eu poida sintetizar de memoria. Con motivo de publicación no BOE do 9 de xaneiro de 2019 do expediente de información oficial e pública do anteproxecto vial de conexión a C14 a P9 entre a autovía a C14 no enlace da Zapateira e a autopista A9 e su correspondiente estudio de impacto ambiental, unha ampla representación da veciñanza afectada directamente polo trazado desta infraestructura, así como diferentes grupos da corporación, o pleno municipal e o propio goberno, presentaron alegacións amosando o seu rexeitamento a dito anteproxecto e solicitando a súa suspensión ou a súa retirada, se queremos dicir desa forma. En moitas das alegacións presentadas facía especial fincapé na omisión de parte do trazado intrínsecamente afectado por esta nova infraestructura e que non se presentaba no anteproxecto. Mire, no documento 07 trazado V03, na página 13, apartado 7.12.2, coordinación con outras actuacións, cítase que o proxecto coordinouse con actuacións na zona e que no futuro afectan ao seu deseño, nomeadamente o proxecto de ampliación da capacidade da P9 no tramo Elviña a Barcala. É inexplicable que un proxecto desta envergadura que busca ampliar la capacidad de la autopista a 3 carriles por sentido, e despois máis adiante di, desde el enlace de A Corbeira hasta el siguiente enlace, el enlace del área de servicio do Burgo, se ha proyectado el trazado con 4 carriles. Que non se expoña completo, digo, para que a veciñanza poida ver os planos e as consecuencias deste trazado o paso por toda a zona urbana de Culleredo non é de recibo. E establece que foi deseñado en 2008, hai 12 anos, e nunca foi exposto ao público. Eso dio o propio proxecto do Vial 18. As alegacións presentadas non tiveron resposta, mais o anteproxecto foi xa remitido polo Ministerio de Transportes, Mobilidade e Agenda Urbana ao Ministerio para a Transición Ecológica e de Reto Demográfico, quen a recepcionou o pasado 4 de xuño de 2020, para facer a análise do estudio de impacto ambiental. Xa en 2016, nunha tramitación anterior do mismo proxecto, o Ministerio de Medio Ambiente declarou a terminación e arquivo daquel procedimento por deficiencias na tramitación do estudio de impacto ambiental. E por terse demostrado desde as partes alegantes que o Ministerio de Fomento non remitira todo xunto co proxecto. Non remitira xunto co proxecto as alegacións presentadas e que determinaban o conxunto da información
a ter en conta para esa avaliación ambiental. Na tramitación actual tamén se desconoce cales son as alegacións que, sendo presentadas diante do trámite de exposición pública ao Ministerio de Fomento, se poden ter remitido ao Ministerio de Transición Ecolóxica e reto demográfico. É de fundamental interese que este último teña constancia de todas. É de fundamental interese que o Ministerio de Transición Ecolóxica saiba que non pode avaliarse seriamente o proxecto do Vial 18 sen que este acompañado do proxecto relacionado que en realidade, na práctica, é o principal e non o accesorio, que é a ampliación da autoestrada A9 ao paso por Culleredo a 4 carriles por sentido. A idea a transmitirlles debería ser que o Vial 18 forma parte dun todo, que é a ampliación da autoestrada A9 ao paso por Culleredo, e así debe contemplarse e avaliarse medioambientalmente. Tamén se recoñece no propio proxecto cando establece que, no obstante, el funcionamiento correcto de la conexión con la 9 está condicionado a la ampliación de la capacidad de la autopista, debiéndose realizar esta ampliación simultáneamente con la puesta en servicio del ramal de conexión y, en todo caso, antes de 2031, ano en que se esgotaría a capacidade da autoestrada polo incremento de tráfico provocado polo Vial 18. Insisto, creo que queda ben claro que cal é o proxecto principal e cal é o proxecto accesorio. E non é como non o están contando. Ante o oscurantismo deste procedimento en defensa das alegacións presentadas pola veciñanza e representantes municipais, consideramos que é preciso reiterar e defender a oposición da veciñanza cullerdense fronte ao proxecto do Goberno do Estado. Por todo exposto, propoñemos ao Pleno da Corporación para o seu debate e se procede a aprobación dos seguintes acordos. 1. Remitir ao Ministerio para a Transición Ecolóxica e Reto Demográfico escrito lembrando as alegacións presentadas polo Pleno do Goberno Municipal ante o Ministerio de Fomento e reiterando a solicitude de suspensión do anteproxecto, tendo en conta que non se presenta a totalidade da súa afectación, agravada pola ampliación da capacidade da AP9 ao paso polo Concello de Culleredo. 2. Requerir dese Ministerio a relación da documentación que lles remitiu ao Ministerio de Fomento ao respecto do proxecto, como explicamos antes. E 3. Publicitar nos medios de difusión de Culleredo esa información en canto se reciba. Esperamos que o encontren de interese para a veciñanza de Culleredo e que nos voten a favor da nosa proposta. Moitas gracias. Sí, alguna intervención? Sí. Moitas gracias, señor alcalde. A alternativa dos veciños de Culleredo sempre estivo e estará ao lado da veciñanza, xa que desde o primeiro momento estuvo disposto e así o fixo a colaborar cos veciños nas alegacións interpostas. Interpostas na supresión do vial de conexión AC14AP entre a autovía AC14 enlace de Zapateira e a autopista AP9. Esperamos e desexamos que as 4 formacións PSOE, Partido Popular, Bloque Nacionalista Galego e Alternativa dos Veciños como membros de dito pleno e como voz actual da veciñanza estemos a traballar todos arreo pola defensa da veciñanza afectada por dito trazado e que a opinión da veciñanza cullerdense sexa escuitada dunha vez por todas polo Goberno do Estado. Aproveito de instarlle ao Goberno Municipal que aproveita a presenza do deputado no Congreso don Diego Antonio Taibo Monelos, exconcelleiro deste Concello, que interceda ante o Goberno Central ante dito proxecto. Como nos dixo no seu discurso de despedida ante todo o pleno pasado 5 de xullo de 2020, o seu obxectivo foi mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas de Culleredo e intentou dar aos veciños o mellor de si mesmo. Hai unha frase que se me quedou moi gravada nese discurso de despedida. En política hai que estar primeiro en lugar para defender os intereses de quen te elixiu e deixar para posterior lugar os intereses do partido e, por último, os intereses persoais. É ben certo, palabras ditas polo deputado no Congreso dos Diputados don Diego Antonio Taibo Monelos. Que mellor maneira de comenzar a defender os intereses dos seus veciños en Madrid como é o Vial 18. Moitas gracias, señor alcalde.
Ben, nós non temos ningún problema en ratificar esa alegación que fixo o Concello de Culleredo xa no seu día, en febreiro do pasado ano, e precisamente un análise minucioso do que era a propio trasecto do Vial 18 non significou máis que abordar en 6 páxinas, non facía falta moito máis, pois todos os fallos que tiña o proxecto do Vial 18. En ese sentido, pois, dende o departamento encargado de estudiar ese proxecto, de presentar as alegacións, pois xa se viu que carecíamos dese proxecto de impacto medioambiental, que era preceptivo, e nesas alegacións o que solicitamos foi que se revisara e se cancelara ese anteproxecto, rexeitando a actuación proposta, o leo textualmente, que tendo por presentado este escrito se admite se teñan realizadas en tempo e forma as alegacións que en el se conteñen frente ao anuncio da demarcación de estradas do Estado en Galicia sobre a resolución do Ministerio de Fomento pola que se aproba provisionalmente e se ordena a incoación do expediente de información oficial e pública do anteproxecto vial de conexión AC14 a P9 entre autovía AC14 en la Cidade Zapatera e autopista P9 e o seu correspondiente de estudio de impacto ambiental aos efectos da Lei 37/2015 de estradas e a Lei 21/2013 de evaluación ambiental e as súas modificacións recollidas na Lei 9/2018. Non temos ningún problema en ratificar esta alegación. Está perfectamente presentada en tempo e forma. Precisamente, pois, esa obrigación de exposición e de resposta pois, é motivada única e exclusivamente por esa alegación que se presentou desde esta institución, dende o Concello de Culleredo, e, bueno, pois, o reiterada, pois, non existiría ningún problema en aceptar de a súa moción. Pero, de todas formas, decirle que, bueno, que todo o que está a pasar agora é precisamente por esa alegación que presentou o Concello de Culleredo en tempo e forma. E vostede o que ven a pedir é que a ratifiquemos, non? Esa alegación, entendo. Aclaro, yo creo que está ben exposto, é dicir, o que acaba de suceder é que o día 4 de... Perdón, colleme o documento que non... O día 4 de suño foi recepcionado polo Departamento de Medio Ambiente. Eu creo que non ten nada que ver con as alegacións que presentamos. É dicir, o que lle estamos dicindo é que si na anterior tramitación houve unha irregularidade que dou o traste co avance do proxecto, que consistía en que o Ministerio de Medio Ambiente dixo efectivamente, Fomento non me mandou toda a documentación, Fomento mandoume únicamente o proxecto, pero non me manda todas as alegacións. E esas alegacións eran unha información determinante para avaliar todo o proxecto. Vale? Entre outras cousas, porque facían referencia a isto que estamos dicindo, de que o que nós chamamos a mochila é o principal e non é o accesorio. O que chamamos a mochila é a ampliación da AP9, o paso por Culleredo, entre a área de servicio do aeroporto do Burgo e a Corbeira, en onde será o enlace do Vial 18. Entonces, entendemos que tendo un precedente no que foron a veciñanza recurrente a que impulsou ese coñecemento e sacou a luz esa situación de que non se remitira toda a documentación ao Ministerio de Medio Ambiente desde Fomento, entendemos que tendo ese precedente, pois é totalmente oportuno volver a requerirlle a Medio Ambiente e preguntarlle que documentación lle mandou. E volverlle a mandarnos, por si acaso, que é o que se detalla no expediente. Si eso era o que usted quería decir, pois, por suposto que estamos de acordo. Sí, simplemente o mismo dito de distinta forma. É simplemente matizarlle que a demarcación pois presenta toda a documentación coas alegacións do Concello de Culleredo, incluídas, donde se dice que falta eso que vostede indica. Entonces, ese é o motivo polo cal, lógicamente, si xa estuvera feito e xa houberan feito, pois xa non faría falta esta exposición, pero dende o Concello de Culleredo se detecta pois ese fallo e agora, cando se remite ao Ministerio toda a documentación e en concreto pois o Ministerio para a Transición Ecolóxica é cando pois dicen, bueno, pois agora temos que informar, o sea, que venga a ser prácticamente, non temos ningún inconveniente en ratificar e volver a reenviar toda esta documentación sin ningún tipo de problema. Por tanto, o noso voto é favorable. E en tanto en canto que refire a mobilidade na comarca, eu creo que os plans de mobilidade que hai na comarca son un tanto obsoletos. Creo que o que debemos de sentarnos é todas as forzas políticas e todos os concellos da área para facer un plan de mobilidade novo.
porque, lóxicamente, me parece personalmente unha auténtica aberración querer meter un cuarto carril na autopista do Burgo e facer desaparecer medio concello, sin ningún tipo de planificación e todo feito pois desde o Google Earth, se me permiten este atrevimento. Aquí hai unha comarca, hai unha poboación, hai unha idiosincrasia, hai moitos factores que influyen en que ademais a mobilidade vai noutro sentido e creemos que polo exposto hoxe aquí pois podemos chegar a un principio de acordo todos para polo menos pedir un novo plan viario comarcal, porque o meu criterio está bastante atrasado. Procedemos á votación. Votos a favor da proposta do BNG? Pois... Vamos a ver. Punto número 7. Breve ratificación e inclusión na orde do día. Moción do Grupo Político BNG relativa á adopción de medidas en materia de educación por mor da situación derivada do COVID-19. Fala vostedes, señor Souciño? Sí. Bueno, ratificamos, non? Perfecto. Adiante. Moitas gracias, señor alcalde. Mire, a crise sanitaria, social e económica provocada polo COVID-19 fai salir a palestra as verdadeiras prioridades dunha sociedade e dun goberno. Observamos con sorpresa e incredulidade como responsables políticos atopan máis importante, necesario e urxente planificar e dotar de normativa a celebración de verbenas e festas populares que dar un ápice de seguridade á volta das nosas crianzas e da nosa mocidade aos seus centros educativos. Neste momento, as familias galegas descoñecen como voltarán os seus fillos e as súas fillas ás aulas no mes de setembro. Se poderán facer uso do transporte escolar ou do seu comedor, se contarán coas mínimas condicións de seguridade sanitaria nos seus centros educativos, se non poderán acudir ao seu centro e o terán que facer a unha aula habilitada temporalmente, se terán que planificar a conciliación laboral diante da posibilidade de que as súas crianzas non volten físicamente ás aulas, se terán que mercar novos dispositivos electrónicos. As familias galegas están a facerse estas preguntas mentras teñen que formalizar a matrícula escolar. A situación en Culleredo adquire xa tintes dramáticos. Diante do caos premeditado e alimentado pola Xunta de Galiza nos nosos centros escolares públicos, lembremos que nos nosos colexios e institutos hai aigados no curso escolar tras curso escolar, cabe a posibilidade de que se teñan que procurar novos espazos para a habilitación de aulas. Lembremos que en Culleredo hai alumnos e alumnas que se están vendo forzados a cambiar de centro sen saber como está afectando o estado de alarma ao acondicionamento das súas aulas. Estou a falar do movimento do bacharelato da Universidade Laboral, en donde non sabemos, ninguén conoce o proxecto de construción e o cronograma do suposto novo aulario que se vai facer no edificio As Mariñas. As familias de Culleredo e as de toda Galiza non contan con certeza alguna de como acudirán os seus nenos e nenas á escola. E a Xunta de Galicia segue a priorizar outras áreas de interese fronte á educación pública. Por todo o exposto, propoñemos ao Pleno da Corporación para o seu debate se procede a aprobación dos seguintes acordos. 1. Solicitar da Consellería de Educación, Universidades e Formación Profesional da Xunta de Galiza o deseño e a publicación inmediata dunha normativa específica para o retorno ás aulas dos centros de educación públicos do noso país que asegure a impartición dunha educación de calidade con todas as medidas de seguridade precisas. E 2. Que se expoña xa a comunidade escolar representada no Consello Escolar Municipal de Culleredo por parte da representación da Consellería de Educación nese órgano o que se teña avanzado ao respecto, para o que solicitámoslle, facémoslle o rogo, señor alcalde, xa desde este momento, unha convocatoria extraordinaria e urxente do Consello Escolar Municipal por parte da presidenta, concelleira de Participación Cidadá, Educación e Medio Rural. Esperamos que o encontren de interese e demos o voto favorable. Moitas gracias. Sí, alguna intervención? Sí. Antón. Bueno, realmente me gustaría que llegase el día en el que la prioridad de este pleno fuese Culleredo al 100% y no aprovechar una situación como el COVID para atacar a otras instituciones, como es en este caso la Xunta. Todo ello para hacer sonar a bombo y platillo que en nada tenemos las elecciones a la misma. Señor Souciño,
Ya os adelanto. Tiene todo el apoyo de este grupo para exigir información a la Xunta de cómo se va a desarrollar la vuelta de los alumnos a las aulas, porque nosotros, a diferencia de ustedes, primamos Culleredo por encima siempre de nuestras siglas. Se lo decía antes el compañero Gonzalo a la portavoz del Partido Popular, en contra de Montoro, que nos pusiésemos de acuerdo antes de hablar, porque el PPDG decía una cosa, el PP Nacional decía otra. Nosotros defendemos Culleredo y somos concejales de Culleredo, por encima de ser concejales del PP. Nosotros miraremos siempre por esto. El caso de la ley Montoro, nosotros estamos a favor de que exista y gracias a Dios que existe, porque si no, el señor alcalde y la corporación del grupo municipal tendrían más dinero en sus manos para usar su superávit de forma irregular. O no leen los informes de la interventora. ¿Quieren ser cómplices de eso? ¿Ustedes también? Hombre, habrá que intentar poner freno entre todos. Si tenemos una herramienta legal, pues emplearla. Lo que sí, me gustaría que entendiese que la Xunta siempre ha tendido la mano a Culleredo, que contamos con multitud de centros de gran nivel y con un profesorado excelente. Y debería saberlo usted, porque tengo constancia de que ha hablado usted con los centros educativos. ¿O me va a decir que los profesores de Culleredo que ponen la Xunta a su disposición son malos? ¿O que el nivel de enseñanza de Culleredo es malo? ¿Deberíamos exigir información a la Xunta para aclarar la situación de los alumnos de Culleredo? Desde luego. Y contará con todo el apoyo siempre del Partido Popular, aunque vayamos contra nuestro propio partido, porque defendemos siempre a los alumnos de Culleredo. ¿Vale? Lo dicho, el Partido Popular de Culleredo votará a favor de esta moción y la apoyará tanto relacionada con la Xunta de Galicia como en la lucha eterna contra el gobierno municipal para que convoque el Consello Escolar. Lo que sí, creo que lo va a tener mucho más fácil con la Xunta que para que el gobierno municipal saque adelante el Consello Escolar. Muchas gracias. Gracias, señor alcalde. Bueno, xa lle avanzo que nos vamos a votar a favor desta moción, vale? Entre outras cosas porque recolle a esencia da moción que presentamos no punto número 4. Somos coñecedores, ademais de primeira man, das queixas que hai por parte dos centros, non? E por parte dos equipos directivos desa falta de directrices dentro da comunidade autónoma que ten a competencia en materia de educación. Podes entender a dificultade añadida do COVID, non? De ter en conta todas as necesidades ou as especificidades de cada un dos centros. Pero é certo que para iso contan con equipos directivos, cas AMPAs, con claustro de profesores, con consellos, vale? Que de alguna maneira son quenes realmente coñecen as necesidades e as poden reflectir. O que sí está claro, creo que nos queda claro a todos, é que a educación é a principal prioridade que pode haber nunha sociedade. Esta crisis sí que é verdad que a moitos nos abriu os ollos ou nos fixo ver moitas das carencias que temos, vale? Pero avecínase o curso 2020-2021 e hai que establecer directrices de como se van a utilizar os espacios, de como van a ser os transportes, de como vai a ser o comedor, vale? De todas aquelas aulas que se poidan compartir ou non. E quedan moitas cousas todavía por arranxar. E eu creo que con esa colaboración que antes decía o señor alcalde, creo que nos toca a todos de sentarnos, vale? A parte que poida ter o Concello, pero a principal é a da Xunta, de establecer esas directrices, porque senón o que vai acontecer, e o que falábamos tamén nas outras mocións, que vostede di que non teñen nada que ver cos veciños de Culleredo, pero é que ao final sí, porque resulta que o Concello, xunto con un elenco de voluntariado, tuvo que distribuir materiais a 200 ou máis de 200 familias que de outra forma non poderían facer esas tarefas. Entón, sí atinxe aos veciños de Culleredo. E todo isto está atinxindo aos veciños de Culleredo e a toda a población e a toda a sociedade. Entón, creo que toca traballar, dirixir e organizar ese próximo curso escolar que está aí a volta en 2 meses. Teñendo o apoio para a moción. Sí. Sí, se me permite, é que, señor o concelleiro Antón do PP, é que fala demasiado rápido e de verdad que me costa a veces seguilo. Sí, digo yo con toda a humildade, é dicir, non sei se é unha cuestión da miña capacidade ou se é outra cuestión. Pero vou intentar aclararlle as cousas que nos dixo. Mire, ben, usted, xa antes o señor da Alternativa dixo algo parecido respecto a que se estamos en vísperas de eleccións. Mire, usted conoce perfectamente a trayectoria do BNG. Leva aquí tempo suficientemente, tempo abondo, como para conocer a trayectoria do BNG e o seu traballo, e o seu esforzo, e a súa presentación de iniciativas en todos e cada un dos plenos aos que vostede asistiu. Insinuar se isto é unha cuestión electoralista ou se é unha cuestión oportunista, eu creo que se descalifica por si mesma. Mire, é máis, nos traemos aquí 2 cuestións que falan de Culleredo. Non sei por que a usted lle parece que non falan de Culleredo. As 2 que traemos en este pleno falan de Culleredo. O que non facemos é repartir cheque restaurante para os sanitarios. Eso non o facemos. Non sei se aí podemos falar de electoralismo ou non. Pero o BNG de Culleredo non reparte cheque restaurante, non invita a zazas. Vale?
se caracteriza por eso. Non entendín o comentario que fai sobre se somos cómplices do goberno municipal no uso de fondos, eso non entendín. Ese é o punto no que lle digo que a velocidade fíxome perder o... Si queres, repítamo que nos aclaramos todo o que queira, vale? E despois, respecto ao que di da excelencia dos centros de Culleredo, a nós non nos cabe dúbida da profesionalidade dos funcionarios de educación en Culleredo. Do que sí lle podemos falar é de que, con excepción do último centro que se abriu, do Vila de Rutis, en donde non se fixo un esforzo para redistribuir as matrículas, eu sempre o digo, é un centro que efectivamente está por baixo da súa capacidade. Todos os demais, todos, sin excepción, teñen exceso de liñas respecto á capacidade para que están diseñados. Todos. E, ademais, en cada un deles, ese exceso de liñas, tamén teñen cada unha das aulas con exceso de cabida para alumnado que lle pertenece. En casi todas as aulas. Non sei se a usted lle pasaron, desde a Consellería de Educación, o informe de escolarización, eu podo lle pasar, porque a mí si me pasaron, que o solicitamos por escrito, o solicitamos todos os anos. Eso non o facemos en víspera de eleccións, facémoslo todos os anos. Está o señor alcalde asentindo. Vale? Entonces, nós todos os anos avaliamos como está o cadro de escolarización, e podemos decir que está en esas condicións que lle decimos. Entonces, non estamos falando barato. Insisto que se quere volver a decirme o punto ese que non lle entendín, eu estou disposto a comentarlle o que teña a ver. Moitas gracias. Sí, empezamos o debate coa súa contrarréplica. El punto oral y punto lo vamos a dejar ya, pues total, no es el punto que estamos debatiendo. Simplemente era a nivel de que nosotros estamos separados como Culleredo del resto del partido, a nivel de pensamiento individual, que no somos aquí para votar a favor de todo lo que se diga dentro o fuera, ¿vale? Como entiendo que tienen que hacer ustedes. Por otro lado, en cuanto al informe de escolarización, claro que sé que ustedes se comprometen con Culleredo. Simplemente le estoy diciendo que las mociones que traigan definanlas a Culleredo. No hace falta usar la Xunta como catapulta para vender su labor. Por otro lado, usted sabe como yo que estábamos en la misma reunión con el delegado de Educación para tratar todos los temas de Vila de Rutis y del resto de centros. O sea, no sé en qué momento el PP de Culleredo no le ha prestado atención. Sabe usted que trabajamos mano a mano en este tipo de temas. Y por otro lado, a la nueva portavoz del Partido Socialista, tiene toda la razón. O sea, de verdad, tiene toda la razón. Es el momento de juntarnos todos y como Culleredo intentar defender este tipo de temas. Lo que les pido es no lo usen como algo electoral en campaña y centrémonos todos en defender a Culleredo, sin intentar cada uno dar golpes a la piñata a ver quién coge más caramelos después, si es lo que vuelve el PSOE. Muchas gracias. Señor Souciño. Teño que decir que co dos caramelos tamén me perdín. Sí, perdonádeme. Co dos caramelos tamén me perdín. O que lle, simplemente, para ser moi breve, como me exigiu o señor alcalde, moi ben dito, nos estamos pedindo a convocatoria do Consello Escolar de Culleredo, do Consello Escolar Municipal de Culleredo, órgano que hai en todos os concellos, e nos pedimos a reunión do noso. Por tanto, é unha moción que fala de Culleredo. Eu creo que está claro. E, despois, usted dime que estuve nunha reunión co delegado de Educación con usted, sí, para falar do traslado do bacharelato da laboral. Non recordo que se abrirá moito máis. E tamén recordo a actitude desta persona, bastante pouco aceptable. Aquí hai xente que pode corroborar, vale, o seu comportamento bastante fora do que lle corresponde polo cargo. Está aí a Conselleira de Educación, que estaba ali tamén, e pode o decir. Nada máis, moitas gracias. Ben, procedemos á votación. Sí. Cando leo a moción, comprobei que modificou o apartado segundo, que era entón, se me permite redactar deste xeito, bueno, tal, para o que solicitamoslle unha convocatoria extraordinaria, de acordo? En lugar de se fará. Sí. Vale, gracias. Pois procedemos á votación. Votos a favor da proposta? Unanimidade. Punto número 8, moción institucional recoñecendo labor colectiva fronte ao COVID-19. Poderela vostedes, secretaria? Sí. Ratificamos a súa inclusión. Adiante. Bueno, a moción suscrita por todos os grupos municipais, os voceiros dos grupos municipais, é o seguinte. Ante o remate da declaración do estado de alarma promulgado polo Goberno de España o pasado 14 de marzo,
a través do Real Decreto 463/2020 para a xestión da situación de crise sanitaria producida no Estado como consecuencia da rápida extensión da pandemia provocada por o coronavirus e a volta á situación de estabilidade e normalidade no desenvolvemento das actividades sociais e económicas, queremos facer un pronunciamento público para a cidadanía presentando ao Pleno do Concello esta moción en base á seguinte exposición de motivos. Desde a declaración do estado de alarma promulgado polo Goberno de España o pasado 14 de marzo a través do Real Decreto 463/2020 para a xestión da situación da crise sanitaria producida no Estado como consecuencia da rápida extensión da pandemia provocada polo coronavirus, os servizos municipais do Concello de Culleredo activaron e reforzaron todos os protocolos necesarios para protexer e facer fronte ás consecuencias derivadas desta anómala situación. Esta rápida acción non só tivo lugar desde os servizos municipais, senón que tivo unha pronta resposta desde numerosas institucións públicas, entidades do tercer sector, empresas, voluntariado e mesmo veciños e veciñas a título particular, que se sumaron á actividade municipal dando exemplo de solidaridade, entrega e servizo á comunidade. Ante esta situación, sometemos a consideración do Pleno do Concello a seguinte moción, recoñecendo o labor realizada polos diferentes colectivos fronte á pandemia do COVID-19, propoñendo a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, manifestar o agradecemento e recoñecemento do Concello de Culleredo polo labor desenvolvido ou esforzo profesional realizado polos diferentes servizos municipais, forzas e corpos de seguridade e protección civil durante o estado de alarma, protexendo, cuidando e acompañando a todos os colectivos máis vulnerables. Segundo, manifestar o agradecemento e recoñecemento do Concello de Culleredo polo labor desenvolvido polos voluntarios e voluntarias, entidades sociais, empresarios, profesionais de todos os ámbitos, amosando unha solidaridade sen límite e unha disposición exemplar de axuda ao próximo nun momento de extraordinaria urxencia. Terceiro, manifestar a solidaridade do Concello de Culleredo con todos e todas os afectados e afectadas pola crise derivada desta pandemia e as súas familias, tanto a nivel de saúde como a nivel social e económico, e poñer a súa disposición os recursos e medios necesarios ao alcance municipal ao alcalde municipal para continuar nesa labor de protección e axuda con todos os colectivos máis vulnerables. Cuarto, manifestar o agradecemento á cidadanía de Culleredo polo compromiso demostrado na loita contra a propagación do virus, realizando un esforzo inmenso a nivel persoal para cumprir coas normas e recomendacións estipuladas polas administracións sanitarias durante todo o estado de alarma. A disciplina e responsabilidade social é clave para frear ao COVID-19 e a veciñanza de Culleredo actuou cunha exemplaridade admirable. Votamos todos a favor? Votar, sí. Unanimidade. Punto número 9, previa ratificación, opción de BP sobre medidas económicas COVID-19. Tiene la palabra Carson. Perdón. Todas las administraciones debemos trabajar con la máxima lealtad. Perdón. Hay que ratificar. Ratificamos. Adelante. Disculpe. Trabajar con la máxima lealtad y coordinación para implementar medidas que garanticen la seguridad y salud de los ciudadanos, así como también aquellas que contribuyan a minimizar el impacto económico y social derivado de esta crisis sanitaria. Y, en primer lugar, nosotros debemos velar porque nuestro Concello, en función de nuestras disponibilidades presupuestarias y personales, y dado su carácter de administración más próxima al ciudadano, preste la mejor atención posible a los colectivos más vulnerables, así como a los sectores más castigados por esta pandemia, con el objetivo de que la recuperación económica y social se produzca a la mayor brevedad posible. Por lo expuesto, proponemos los siguientes acuerdos. Bueno, reconocer, este punto ya ha quedado incluido en la institucional, pero reconocer y apoyar a todos los profesionales de la salud, de los servicios sociales, de seguridad pública y de los restantes servicios esenciales y a todos los voluntarios que están contribuyendo con su labor a minimizar los daños ocasionados por el COVID-19. Segundo, elaborar un plan municipal de promoción del pequeño comercio y dotarlo con una partida de 500.000 euros a cargo de los presupuestos del 2020, que pueda dedicarse a gasto corriente y de personal, como dinamización del comercio local y para mantener el mayor número de puestos de trabajo. Estudiar una rebaja o bonificación de los impuestos municipales. 4. Anular el cobro de los recibos de agua, alcantarillado, basuras a los establecimientos de hostelería, comercio, pymes durante el tiempo que estuvieron cerrados. 5. Bonificación del 100% de las tasas de las terrazas de hostelería. 6. Habilitar ayudas para el pago de alquiler de vivienda habitual. 7. Habilitar ayudas para el pago de alquiler de locales de autónomos y pymes que no pueden abonar por problemas económicos.
Octavo, creación de un servicio para la gestión de ayudas del Estado y autonómicas a autónomos y pymes. Noveno, reforzar las partidas presupuestarias en materia de servicios sociales y promoción económica. Décimo, aprobación de un plan de apoyo a las entidades sociales que trabajan con los colectivos económicamente más vulnerables. Undécimo, agilizar el pago de las certificaciones de obra o demás facturas pendientes, así como reducción de los tiempos medios de pago a proveedores, especialmente autónomos y pymes. Y duodécimo, impulsar el inicio y la tramitación de los expedientes administrativos de contratación proyectados para este año y agilizar los procedimientos pendientes de adjudicación con el objetivo de reactivar la actividad económica y blindar el empleo. Moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias. Como dixen xa nas anteriores intervencións, seguimos pensando o mesmo, nótese que estamos en campaña electoral, vale? En esta moción en concreto, dende a alternativa dos veciños, igual que vostedes, nos preocupa as necesidades de todos os nosos veciños. Xa o dixemos nalgúna intervención anterior, preocúpanos o risco de vulnerabilidade das familias, dos autónomos, das pymes e, por suposto, o risco de exclusión social. Dende esta formación sempre imos apoiar todas as mocións que teñan que ver co benestar social de Culleredo e dos cullerdenses. Pero, insisto, considero que o que temos que facer é poñernos a traballar todos xuntos, todos, tanto o equipo de goberno como a oposición e funcionarios, que para eso todos os que estamos aquí presentes temos que traballar polos cullerdenses. É o único que digo. Moitas grazas. Lupe. Perdona. Gracias. Bueno, nosotros les avanzamos que no vamos a apoyar esta moción, entre otras cosas porque, bueno, si nos remitimos a las mociones previas, la mayoría de los asuntos, ¿no?, de lo que aquí se pide, pues en principio ya está en desarrollo, ya se está desarrollando, ¿vale? Y además es que nos resulta chocante, ¿no?, que soliciten pues esa bajada de impuestos, ¿no?, cuando luego se oponen, ¿no?, en el punto número 5 a esa transferencia de fondos. Si no hay fondos, es difícil rebajar impuestos, entonces, bueno, nos parece un poco incongruente la petición. Pero, bueno, vuelvo a reiterarlo, prácticamente todas las medidas que ustedes establecen aquí, las económicas que están pendientes de ese informe de Economía y Hacienda, se están desarrollando, con lo cual entendemos que no tiene mucho sentido la moción y no la vamos a apoyar. Gracias. Bien, ¿alguna intervención? Votamos. Lo que me sorprende es que votan en contra, pero de medidas que llevamos aquí y que ustedes están implementando. Es que ya se están implementando. Tiene sentido cómo hacerlo, ya hemos expuesto en todas las mociones. ¿Vale? ¿Y cuáles son las medidas que se están implementando? Se estaba haciendo la revisión de los impuestos, ¿vale? O sea, ese informe que había, se querían bajar las tasas. El plan municipal... Pero los impuestos, perdón, Lupe. Disculpe, si son tan amables, por facilitar un poco el debate, dejamos terminar y luego intervenimos. Las ayudas, esos pagos o esas ayudas, subvenciones indirectas que decíamos a través de las bases de la Diputación, el pago de alquiler de las viviendas, pues se está haciendo desde las ayudas de emergencias, ¿vale? Lo de los autónomos vuelve nuevamente a esas ayudas, subvenciones indirectas que se establecía, ¿vale? Presupuestos en materia de servicios sociales están incrementados. Entonces entendemos que en realidad prácticamente todas las medidas se están haciendo, con lo cual nuestro voto no va a ser a favor. Sí, adelante. Entonces, también están estudiando la bonificación de los impuestos municipales. Porque en la anterior habíamos hablado de las tasas de las terrazas, pero ahora que hemos incluido más impuestos, también están valorando esa bajada de impuestos. Si me permite, mire, vamos a ver. Nosotros, en esencia, lo que está diciendo mi compañera muy acertadamente es que la práctica totalidad dos puntos que vostede incluye aquí son medidas que se están a facer por parte do equipo de goberno dos servicios técnicos municipais. Hai algunhas cuestións que, lóxicamente, hai algúns matices a nivel técnico que, se nós aprobamos esta moción no seu conxunto, non é que non estemos de acordo con moitos dos puntos que vostede pon aquí, pero o conxunto da mesma, pois, lóxicamente, condicionarían unhas cuestións que nós xa sabemos que van a ter algún que outro reparo. Entonces, que deben entendido que vostede presenta unha moción en un conxunto con un total de 12 medidas, que podemos estar de acordo coas 12, pero nós, lóxicamente, ao aprobar esta moción suporía pedir informes técnicos a todos os respectos de cuestións que xa sabemos que están en estudio e que non van a ser viables por cuestións que xa adiantei anteriormente. Entonces, non a podemos votar a favor,
aínda que compartamos grande parte do que vostedes poñen aquí. Vale. Solo quiero recordarle que el año pasado habíamos perdido las ayudas de los obradoiros de empleo porque no éramos concello emprendedor. Entonces, para ser concello emprendedor, para poder llegar a tener esa categoría es la reducción de los impuestos. Entonces, era también para recordárselo para que este año no nos vuelva a pasar. No se preocupe que hemos atendido a esa y otras solicitudes que nos han hecho y a través de los servicios técnicos municipales se estudia y se ha estudiado cómo poder proceder sin poder tampoco perder el poder adquisitivo que tiene que tener el ayuntamiento para poder mantener todos sus servicios. Pero sí, efectivamente, desde Promoción Económica se ha estudiado esa posibilidad y creo que ya estamos en condiciones de poder competir en ese sentido. Agradecemos el talante, lógicamente, de la moción y, si le parece, procedemos a la votación de la misma. ¿Votos a favor de la propuesta? ¿Votos en contra? ¿Abstencións? Muy bien. Votos a favor os integrantes do Grupo Municipal do Partido Popular, en contra os integrantes do Grupo Municipal do Partido de PSDG-PSOE e abstencións os integrantes dos grupos municipais do BNG e Alternativa dos Veciños. Bien, punto número 10, dación de conta a resolucións da Alcaldía sobre delegación xenérica da área de urbanismo. Punto número 11, dación de conta do escrito Grupo Político PSDG comunicando cambios na portavocía do grupo. Punto número 12, dación de conta de informes de reparo de intervención. Punto número 13, dación de conta de incorporacións ao Rexistro Municipal de Subvencións correspondentes ao primeiro trimestre de 2020. Punto número 14, dación de conta de resolucións da Alcaldía e Concellerías Delegadas. Punto número 15, dación de conta de cesión de terreos para viarios públicos. Punto número 16, mocións urxentes. Pola temporalidade das mesmas, pois vamos a introducir dúas mocións como urxentes de forma excepcional e que son pois unha moción dos grupos municipais do PSDG-PSOE, Alternativa dos Veciños e Bloque Nacionalista Galego para a defensa dos postos de traballo de Alu Ibérica e unha segunda, as decimos por orde ou vamos unha? Vale, perfecto. Pois daquela votamos a urxencia da mesma. Algún voto en contra da urxencia? Moi ben. Pois procedemos á lectura da moción. A poder ler vostede ou sí, que tan amable? Sí, sí. A moción suscrita polos voceiros do PSDG-PSOE, Alternativa dos Veciños e Bloque Nacionalista Galego. E di o seguinte: 9 meses despois da venda da Alcoa ao Fondo Parter Capital e cun compromiso asinado por escrito de investimento e mantemento de emprego durante ao menos 2 anos, as plantas da Coruña e Avilés amenceron o pasado día 15 de abril coa nova de que Parter tiña vendido o 74,90% da empresa ao Grupo Industrial Riesgo. A incertidume volve a pousar sobre o futuro de Alu Ibérica a Coruña, ameazando non só os postos de traballo, senón o escaso tecido industrial da comarca. A importancia da industria como sector estratégico para o desenvolvemento do país non pode permitir que unha e outra vez se arroxe a dúbida sobre a continuidade da fábrica de aluminio, que como tal sector estratégico deberá estar protegido e intervido pola administración pública. Sen embargo, nesta tesitura que deberá xerar enorme preocupación nas administracións, os traballadores padecen tamén a desidia das mesmas. No caso do Ministerio de Industria, non se ten feito o correcto seguimento dos acordos acadados na mesa de negociación e ante a revenda da empresa non se está a levar a cabo ningunha actuación para garantir o cumprimento dos mesmos. No caso da Xunta de Galicia, pese a ter afirmado a importancia da factoría noutras ocasións e ter competencias en materia de industria, nin sequera se ten posto en contacto con o comité de empresa nin coa dirección da mesma para valorar a operación e exixir tanto a Parter como a Industrial Riesgo garantías de futuro e o cumprimento dos acordos marcados. Ante esta situación, o Pleno do Concello de Culleredo acorda primeiro instar a Xunta de Galicia a actuar no marco das súas competencias en materia de industria, mediando e exixindo garantías para o mantemento dos postos de traballo e investimentos acordados no mes de xullo para Alcoa Coruña, así como a viabilidade futura da factoría, demandando con carácter urxente unha auditoría sobre a venda de Parter Capital ao Grupo Industrial Riesgo. Segundo, instar ao Goberno Central e a intervención da factoría para garantir o futuro da mesma, así como a convocatoria urxente da mesa de seguimento dos acordos e a aprobación canto antes dun estatuto das electrointensivas que ofreza garantías para a estabilidade do prezo da enerxía adicado á industria. Moi ben. Procedemos á votación. Queren intervir vostede? Sí. Bueno, primeramente, a mí me gustaría que
entendiésemos todos lo que significa esta operativa que ha tenido lugar con Alcoa, igual que con Alcoa, con la fábrica de Nissan y con multitud de empresas de la industria similar. Hay que retomar esto, hay que remontarnos en un primer momento a las decisiones que toma el Partido Socialista a nivel europeo, ¿vale? Tanto el Partido Socialista como los socios de gobierno a nivel europeo. Hay un punto en el que se decide primar el medio ambiente sobre determinadas industrias, y esta es una de ellas, ¿vale? Tratamos de impulsar las energías renovables, que no estamos aquí diciendo el Grupo Popular que estemos en contra de ellas, faltaría más, pero que toda decisión tenemos que tener constancia de que tiene consecuencias. Se impulsaron las energías renovables, se desincentivaron las empresas que contaminaban, y esto dio paso, posteriormente, con la Comisión Europea, a las subastas energéticas. ¿Qué supone todo esto? Un aumento de coste enorme en la energía. ¿Vale? Entonces, volvemos al tema de Alcoa, una industria que es electrointensiva, cuyo consumo, ¿vale?, supone un gasto enorme, que durante tiempos de Mariano Rajoy se financió a nivel de subvenciones, a mi entender, muy mal por parte de Mariano Rajoy, ¿vale? Y posteriormente a esto, con la entrada de Pedro Sánchez en el PSOE, quedó el tema en el aire y se aprobaban esas subvenciones para el tema de Alcoa y las electrointensivas, y después con PSOE y Podemos esto llevó a un clima de incertidumbre que no permitió a Alcoa seguir para adelante a nivel empresarial, que lo que desemboca es al cierre de la empresa, no por motivos económicos, que también, sino por motivos económicos derivados de políticas nacidas de mano del PSOE a nivel europeo. No erróneas, no nos llevemos las manos a la cabeza por esto, pero tampoco intentemos de querer primar unas cosas y mantener a la otra. No podemos luchar a nivel Europa por el medio ambiente y a nivel España subvencionar o tratar de subvencionar a este tipo de empresas, o una cosa a la otra. Es verdad que los trabajadores no tienen culpa ninguna de todo esto, faltaría más, y no podemos descartar nuestro apoyo a ellos. Sin embargo, hay un punto, en el punto segundo del acuerdo, en el que se quiere instar al gobierno a la intervención de la factoría para garantizar el futuro de la misma. Hay que tener mucho cuidado con estos términos. ¿Qué significa que el gobierno central se le permita la intervención de la factoría para garantizar el futuro de la misma? O sea, estamos justificando que en el caso de Alcoa el gobierno, se entró un precedente para que el gobierno intervenga, viene expropiando, viene nacionalizando una empresa de capital privado. Por otro lado, la mesa de Alcoa instó una propuesta de declaración institucional también, pero en este caso en la Diputación. Entonces, dentro de debatir alguna, a nosotros nos gustaría que la que se aprobase en el gobierno municipal de Culleredo fuese la misma que se presenta a la Diputación, por mantener dos líneas, pero dentro de cada una de las mismas insistir que no podemos instar a un gobierno central a la intervención de una empresa privada, básicamente porque rompe los principios constitucionales básicos de la propiedad privada. Muchas gracias. Muy ben, non sei se algún dos asinantes quere intervir. Sí. Sí, moitas gracias. Bueno, a idea inicial non era intervir, porque é unha moción que trasladamos os grupos directamente do comité de empresa da empresa, pero que ao escoitar certas cousas, eu creo que hai que matizar unhas cousas, non? Vou só matizar dúas. Un, respecto do precio de enerxía. Home, estamos en un país exportador de enerxía eléctrica. Exportamos tanta enerxía que ademais pagámoslle por levarlla ao seu destino. É dicir, pagamos o mesmo precio pola enerxía eléctrica en Galiza que lle pagamos no outro extremo, en Barcelona, en Alicante ou en Cádiz, con todos os puntos intermedios, incluído Madrid, que é o principal detraedor de enerxía. Evidentemente, claro que se pode falar dunha política enerxética distinta, e que ten que contemplar esa condición de produtor, e, por tanto, as empresas electrointensivas no noso país, claro que deben de gozar dunha tarifa eléctrica propia, como temos defendido aquí outras veces, unha tarifa eléctrica galega. Eso respecto ao tema de enerxía. E respecto da nacionalización, a alarma pola nacionalización, é que é o que están facendo en países europeos como Alemania e Francia. Estamos falando de que se están nacionalizando aerolíneas, sendo unha empresa básica e estratégica como é o aluminio, senón aerolíneas. Entonces, resulta que aquí non se pode. Están facendo, por certo, gobernos liberais, non gobernos socialcomunistas, nin comunistas, nin socialdemócratas, nin de pelarse sospeitoso de nada. Por tanto, penso que é bastante inoportuna a súa intervención ao respecto. Eu creo que deberíamos contar coa unanimidade na defensa desta proposta. Moitas gracias. Eu creo que os posicionamentos están claros, non? Entrar en debate nun tema que nos solicitan os traballadores e traballadoras dunha factoría, aquí non metemos ningún condicionante nin político, nin do PSOE, nin do BNG, nin do Partido Popular, nin de nadie. Se falou simplemente cos traballadores
estaban de acordo con esta moción, que foron que non la remitiron. Si existe outra na Diputación, pois a da Diputación será distinta a de Culleredo, pero en esencia pois é exactamente a esencia é a mesma. A nosa intención non era entrar en debate de se o PSOE o fai millor ou fai millor o PP ou quen o faga. A realidade é que os traballadores e traballadoras están nunha situación de incertidume e creo que dende esta comarca, que tamén se sinte pois perxudicada polo peche de calquera factoría e moito máis por Alcoa, polo número de traballadores que ten directos e indirectos, pois considerábamos oportuno deixar a un lado, como moitas veces se dixo neste pleno, hoxe, pois deixar un marxe un pouco a nosa condición de pertencer a un grupo ou outro. Pero, bueno, tampouco vou acortar a súa liberdade de poder intervir neste punto. Simplemente quería matizarlo. É unha mágoa que non o voten a favor, pero, bueno, por levar unha declaración institucional, simplemente. Vostedes teñen o seu argumentario e é totalmente respetable. ¿Te parece si votamos? Sí. Sí. Solamente comentar que el Comité de Empresa de Alu Ibérica ha presentado hoy en la Diputación esa nueva moción y que con esta, que dejaría atrás la que han presentado aquí hace unos días, sí que estaríamos, o sea, sí que la apoyaríamos. Vale. Entonces, si se puede cambiar o dejar la otra y presentar esta, que en la exposición de motivos no... Tendríamos que verla. De todas formas, cualquier moción institucional que llegue propuesta por los trabajadores y trabajadoras las podemos traer a todos los plenos que sea oportuno. Nosotros tenemos la que tenemos y recepcionamos la que recepcionamos y, lógicamente, a fecha de hoy, pues estamos con esta. Vale, no, vamos a proceder a esto y que mañana se apruebe en la Diputación y, bueno, ahí están representados todos los grupos y nos sentiremos todos también representados por los diputados y diputadas. ¿De acuerdo? Pero, bueno, con el máximo respeto lo digo, nosotros no quisimos ni siquiera mover una coma porque nos parecía lo más oportuno. Procedemos a votación. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións. Votos a favor los integrantes de los grupos municipais do PSDG-PSOE, Bloque Nacionalista Galego e Alternativa dos Veciños. Ningún voto en contra, abstencións, integrantes do Grupo Municipal Popular. Muy bien. Punto número 17, rogos e preguntas. Algún rogo, alguna pregunta? Ai, disculpe, a outra facción. A temos aquí, si queres xa procedemos a... Sí. Bueno, dentro do BNG, a través de María Beatriz Pérez Mosquera, preséntase unha moción para tratar de que sexa tamén institucional, e, bueno, non sei se están de acordo os grupos en que sexa institucional ou procedemos a votar. Sí? Institucional. Algún voto? No. Entón, se che parece, procedes ti a lectura. Declaramos a ausencia. Algún voto en contra? Valemos e a declaramos institucional e che damos a deferencia de poder a lerte. Sí, moitas grazas. Esta moción, paso a dar lectura. Hai xa 30 anos, a Organización Mundial da Saúde suprimiu finalmente a homosexualidade da súa listaxe de enfermedades mentais, feito co que pretendía acabar con case un século de homofobia mediática e discriminación contra as persoas LGTBI. Porén, a pesar de que houve avances en moitos lugares, a realidade para o colectivo LGTBI non mudou sustancialmente na maioría dos estados e as persoas LGTBI seguen a padecer discriminación pola súa orientación sexual ou identidade de xénero. Neste momento, compre poñer de relevo as consecuencias negativas do illamento derivado da situación de confinamento que vimos a vivir por mor da pandemia mundial da COVID-19. Moitas persoas LGTBI tiveron que voltar ás casas nas que padecían fobia familiar, quedaron alonxadas da súa rede de apoio habitual ou se viron expostas a situacións de rexeitamento e mesmo de violencia física ou verbal. A situación de confinamento, polo seu componente de illamento social e polas limitacións para acceder aos servicios de recurso, de apoio, leva aparellado un incremento de risco de aparición ou agravamento de problemas de saúde mental, que no caso do colectivo vese aínda aumentado por estar exposto a situacións de discriminación, rexeitamento e violencia.
Este ano, para dar cumprimento ás indicacións das autoridades sanitarias, non van poder dar lugar ás marchas e manifestacións do orgullo, cando menos de xeito en que se viñan desenvolvendo estes últimos anos. Con máis razón é imperativo seguimos a visibilizar os obstáculos e as discriminacións que continúan a asolar a vida das persoas LGTBI, poñéndoos ao seu dispor e contribuindo a superaren, na medida do noso alcance, as consecuencias desta LGTBI-fobia. Resulta, pois, máis que urxente e máis que nunca, no mes de orgullo, concretamente o Día Internacional, que é o próximo día 28, para reivindicarnos a necesidade da visibilidade das persoas LGTBI como parte integral da nosa sociedade e para demandarnos unha maior atención sobre a necesidade de traballar contra esta discriminación. Por todo exposto, propoñemos o Pleno e a Corporación para o seu debate se procede a aprobación dos seguintes acordos. A Corporación Municipal de Culleredo expresa o seu máximo rexeitamento a calquera forma de comportamento ou expresión asociado á homofobia e á transfobia, dúas formas de discriminación que non deben ter cabida nas nosas vidas e cidades, nin en ningún ámbito da nosa sociedade, por atenderen contra a convivencia, o respeto para a diferencia e a diversidade, piares básicos que deben sustentar calqueira sociedade democrática e plural. A Corporación Municipal de Culleredo recoñece explícita e públicamente que os dereitos das persoas LGTBI son dereitos humanos e que a diversidade sexual debe contemplarse como un dereito básico en calquera ámbito da nosa vida. Muy bien, pues moitas gracias pola lectura e noraboa pola iniciativa de traer esta moción e gracias a todos por sumarse á facela institucional. E procedemos á votación da mesma. Algún voto en contra? Votos a favor, todos, non? Levanta. Non hai máis, non? Rogos e preguntas. Algún rogo, alguna pregunta? Sí. Adiante. Usted tamén? Non. Adiante, sí. Sí. Bueno, antes de facerlle este rogo, quería saudar as persoas que están vendo a través as veciñas e os veciños que están vendo a través do streaming. E digo saudar porque teño que facer un antecedente moi pequeniño. Tuvo que vir unha pandemia para que se pudera facer en streaming o pleno. Bueno, sempre unha pandemia é un momento de oportunidade e neste concello parece que as oportunidades teñen que vir a modo de golpes. Non sei como poñerlle o exemplo, señor alcalde. Voulle poñer con un coche. Vostede ten un coche, non me vou meter co seu coche, voume meter cos coches do Concello Culleredo. Por exemplo, se a policía local ou se o todoterreo que teñen por aí ou todos os coches que son do Concello, imagínese que de repente son coches a pedales e que se temos que andar detrás de alguén, vamos en coches a pedaletas. Supoño que sería un concello irrisorio. Pois, dende esta concelleira e dende este grupo municipal fago ese paralelismo ca situación telemática deste concello. Non andamos a pedales, andamos moito máis atrás que a pedales. Quero agradecerlle aos funcionarios e as funcionarias e as traballadoras todo o traballo que fan para que esta concelleira este informada en tempo e forma e sea notificada. Mais estánse a vulnerar os dereitos porque é imposible facer trámites telemáticos desde un ordenador. E a estas alturas da película, no século XXI, non se me pode decir que teño un sistema operativo que é máis adiantado que os que hai no Concello, que deben de ser, non sei, non me vou equivocar, pero mellor do 2005 ou máis atrás. Internet Explorer, Fochila, non sei que, e que algunha concelleira pois me diga que, si, eu entro porque teño un ordenador desde fai moito tempo. Ademais, é inexplicable porque hai programas de balde. Si, veciñas e veciños de balde, a Diputación ten un programa que nos cede para todo este tema de facer consultas telemáticas, de poder presentar correxistro, todo, o sea, o que non podemos é estar agora mesmo como estamos.
e pedir en puntos fenda digital, que levemos todo, que teñamos cando temos algo que é obsoleto, como que esta concelleira que lle está a falar non ten notificacións dos plenos por vía telemática porque non pode acceder desde o seu ordenador. Por cal, fago yo rogo, non andemos con coches a pedaletas, e como se o hidroxel non lle poñen gel, por favor, prego lle alcalde que podamos facer os trámites telemáticamente. Grazas. Muy bien, atendemos o seu robo. Moitas gracias. Algunha... vostede? Teño bastantes cuestións, porque levamos... Perdón, temos aquí bastantes cuestións, ademais da que acaba de fazer a nosa compañera Bea, porque é o primeiro pleno ordinario en varios meses. Entonces, o primeiro rogo é que teñamos un pouco de calma para falar de cousas que nos foron transmitindo todos estes meses a veciñanza. E que o tratemos de un en un. O primeiro rogo é que temos varias personas que nos están trasladando a súa inquietude por a cuestión do recibo da auga, que aplazouse, fixose unha suspensión do cobro, e a xente está dicindo que vai pasar cando venza o segundo trimestre e se van vir os dous recibos xuntos. Houve concellos que xa estableceron uns pagos cada un no seu xeito para evitar que viñeran os dous xuntos. E non sei se aquí temos algún plan para facer eses cobros sin que se fagan os dous cargos simultáneos. Evidentemente, aquí creo que xa se falou sobradamente de que a crise sanitaria deriva unha crise económica e que hai moitos colectivos desfavorecidos aos que eso pode supoñer unha carga. Entón, gustaríame que nos dixera se está planificado como se vai facer o cobro do recibo que se aplazou. Esa é a primeira pregunta. Sí, faga todas xuntas. Preferiría que non a fora contestando de unha en unha. Bueno, a segunda cuestión é relativa ás baldosas do paseo marítimo. Hai bastante tempo, porque isto anunciouse reiteradamente, de que se iban reparar as baldosas do paseo marítimo. Efectivamente, todos vimos que empezou unha obra ali no entorno de onde está a Rosa da Espada, o chiringuito, para entendernos, no paso superior. Fíxose un pano todo corrido, pero que resulta que o paseo ten moitas máis cousas. Constame de que ustedes teñen queixas presentadas por rexistro de xente que caiu ali. Xente que cando caiu e lle axudaron a levantarse os paseantes habituais, lle dixeron que eso era o pan noso do cada día. Entonces, cal é o plan? Imos aplicarnos co resto das baldosas? Ou ustedes non teñen un plan para recuperar todo eso? Porque non falamos dunha cuestión puntual, é que está todo o paseo así. Entonces, ustedes teñen un plan para completar unha actuación sobre eso? Esa é a segunda pregunta. A terceira é que temos moitas queixas de veciños de algunhas rúas en particular, da Rúa Sexta, da Rúa de Dereitos Humanos, da Rúa Pablo Iglesias. Todas esas rúas estánse nos queixando de que están totalmente deteriorados os pavimentos, pero con socavóns, con unha imposibilidade de un tránsito normal. E non sei se ustedes teñen pensado, ademais de cando nos veñen con plans de renovar completamente rúas, se hai algún plan de mantemento para que non esperara que eso xa sea totalmente intransitable e facer reparacións. Esa é a seguinte pregunta. A seguinte é unha curiosidade que nos pasou agora durante este tempo, non? Que a xente de Sésamo está toda extrañada de que se anuncie na prensa unha relación das intervencións dos concellos con fondos FEDER e que se diga en pretérito, non en futuro, a salirnos da norma, de que o centro de Sésamo só foi reformado. Entón a xente di, pois debe ser que non nos enteramos, que o fixeron mentre estábamos confinados nas casas
é que non pasamos por ali, pero cando pasan por ali danse conta de que non estaban equivocados, que ali non se fixo nada. Non sei se foron vostedes os que trasladaron esa información á prensa, ou se nos pode dar unha explicación de por que sale esa información. A seguinte cuestión é relativa ao cambio do feirón, que ten usted a xente de Vilaboa moi molesta, e eu creo que con toda a razón. O feirón nació con un obxectivo. Nació co obxectivo de facer unha feira diferenciada desde o contorno, solamente de alimentos ecolóxicos ou de produtos ecolóxicos. Todos, bueno, non todos, pero moitos recordaremos que empezaba no Parque da Igrexa de Vilaboa, que empezou ali durante varios anos, digo porque xa hai 20 anos disso. Despois desplazouse a un feirón máis tradicional no entorno da Ceadama e finalmente ustedes trasladan ao Burgo. Porque a hora de recuperalo e ademais ceñindo solo a unha cuestión de alimentos non se leva ao sitio original e non se recupera a idea inicial que decimos que é boa, que se faga un feirón de produtos ecolóxicos, porque é un motivo diferencial respecto dos da volta, non? Eu creo que a especialización pois é unha tendencia, non é unha tendencia, non é nada que nacer onte, non? Pero é, digamos, a tendencia que marca o comercio e o mundo da empresa, non? Entonces, gustaríanos saber si o teñen pensado xa para o próximo, despois das queixas que está habendo. Outra cuestión que lle queremos preguntar é respecto aos campamentos deportivos que hai todos os vráns organizados polos clubes deportivos. Parece ser que está habendo problemas para organizar campamentos deportivos por eses clubes que o veñen facendo tradicionalmente. Se nos pode decir que tipo de problemas está habendo que non se lle poden resolver desde a Corporación Municipal. Da Administración Electrónica se falou a miña compañeira, e creo que fixo moi ben, moi explícito. E non hai que esquecer, teño dúas cuestións máis. Unha é facerlle un rogo, unha vez máis, para que conste en acta, unha vez máis, reitero, sobre a liquidación do que chamamos a Garrocha, o clube de hípica de aí dos Confurcos. Recordemos que había unha concesión administrativa que non se lle cobraba durante máis de 10 anos os 24.000 euros de canon. Está eso resolto na resolución, na aprobación do rescate da concesión, había unha indicación no xefe de Economía e Facenda dicindo que no plazo dun mes, e creo que falamos de xaneiro do ano pasado, de 2018, no prazo de un mes tiña que estar feita a liquidación, é dicir, que, ademais de tomar a posesión, que xa se fixo, haberá que entrar ali, ver todos os desperfectos que todos sabemos que existen e son bastante importantes, que foi dos materiales que había ali dentro, dos recursos, hai que facer a liquidación e ver que é o que lle temos que reclamar a esa persoa que tiña un depósito de 120.000 euros, que non cubriu ni siquiera o que debía monetariamente, e que habrá que reclamarlle o que lle falta por pagar do que non cubriu a garantía e a continuación reclamarlle todos os desperfectos, que poden ser moitos centos de miles de euros. Eu creo que, non sei se ustedes están pensando en deixalo ir ou deixalo prescribir, pero o risco de que prescriba existe o expediente. Por tanto, non o fagan, non o deixen prescribir. Díganos cando se vai proceder a facer a liquidación dese rescate da concesión da Garrocha. E xa por último, pois falarlle do orzamento. Supoño que as outras persoas dos outros grupos pediron a palabra tamén lle falarán disto. Anonadados quedamos cando na Xunta de Voceros nos din que o orzamento non se incluye na orden do día deste pleno de hoxe, cando se dictaminara o día anterior. Dictaminar, a priori, se non entendo mal, é dicir que xa está todo, e darlle a bendición para mandarlo a pleno porque xa está todo. E aparecen ustedes con un trámite de última hora que supoño que estando a finales do primeiro semestre do exercicio no que debería estar aprobado o orzamento xa a 1 de xaneiro,
pois supoño que non me dirán que foi un imprevisto. Porque, ademais, están falando ustedes de unha cuestión de unha modificación da RPT para un posto que non ten nada que ver con cuestións de COVID. Entonces, non me digan que é un imprevisto. Despois de cambiar 2 ou 3 veces de excusa. Primeiro dixeron que era unha cuestión do SEDUSI, despois dixeron que era unha cuestión de que estaban preparando as valoracións das licitacións, despois dixeron que a paralización dos plazos polo COVID, cambiaron 3 veces de excusa, e agora traen unha cuarta. Entonces, eu creo que deben vostedes valorar se teñen que recompoñer o seu equipo, porque, señor alcalde, quero pensar que non é culpa súa, pero haberá responsables directos de que o orzamento non estea a estas alturas, de que non estea feita a liquidación pola que preguntei antes. Bueno, o rogo é simplemente eso, por favor, reconsidere recompoñer o seu equipo, porque así non podemos votar 3 anos máis. Vale? Moitas gracias. Muy bien. Empezo polo final, simplemente decirle que o orzamento leva un punto vinculante que é o da RPT, que todavía está en plazo para que ser sometido a informe por parte da Secretaría Municipal, e sin ese punto informado non podemos traer o orzamento a aprobación. E en ese sentido, decirle que o orzamento non vai a sufrir en ese sentido ninguna variación, e o documento que vostedes teñen no seu poder pois é o que vai a vir ao seguinte pleno, pero esa modificación puntual da RPT pois implica que teña que ser traer conxuntamente eses 2 puntos, non é outra razón. En canto á liquidación da Garrocha, pois farei a consulta aos departamentos correspondentes para saber en que estado se atopa e informarlo puntualmente desa situación. En canto aos campamentos deportivos, o que se lle, lóxicamente, debido a este rebrote que está a xurdir, debido a que os campamentos se fan sempre, e esta é unha situación excepcional, pois instalacións deportivas e espacios públicos, nós simplemente o que lle pedimos a todas as entidades deportivas que queiran facer campamentos, actividades, etc., é unha pequena memoria de como queren facer para logo proceder dentro do Concello a saber pois canta xente teñen convocada, como van a facer, que tipo de actividade, e poder axudar dentro dos servicios técnicos municipais a que todo se desenvolva coa seguridade que todos queremos, que é unha seguridade sanitaria. Simplemente eso, algúns pois están a desistir, outros non, porque, bueno, tamén existe temor e incertidume na comunidade deportiva e na comunidade do Concello no sentido de que todavía isto, por desgracia, non pasou. En canto ao Feirón de Vilaboa, foi un cambio puntual, avalado por informes técnicos. Eu xa lle adianto que estou a favor ao 100% de que o Feirón se celebre en Vilaboa e vai a seguir celebrándose en Vilaboa como ata o momento, nas rúas Vicente Risco e na avenida de Rutis, cando menos mentre eu sexa alcalde, pero a situación excepcional invitaba a que había que facelo nese recinto pechado para cumprir todas as garantías, como así nos lo manifestaron os técnicos encargados do Feirón e a propia policía local que tiña que controlar aforo, etc. Entón, eso foi unha situación puntual. Estábamos na tesitura de ou non celebralo e perxudicar pois a todos os que podían vir, ou celebralo nesas condicións, e se optou por unha condición que non é máis que estreitamente relacionada coa situación que estamos a vivir neste momento. En canto de Sésamo, pois dicirlle que nos non enviamos esa nota de prensa e que, lóxicamente, pois foi un error de quen a enviou, que seguramente pois fora o Grupo de Desenvolvemento Rural, as Mariñas Betanzos, que pasaría unha relación de obras e, lóxicamente, pois toda a razón por parte daqueles que non viron a obra, porque eso non foi en ningún momento remitido polo Concello, incluso foi advertido ao remitente de que eso non era correcto. E despois decirlle que en canto a reparacións en pavimentos, etc., se está a traballar nun programa para poder contratar, facer un contrato para o mantemento de viais, para tema de baches, rebacheos, acondicionamentos, etc., e as baldosas do paseo, pois, lóxicamente, a partida presupostaria que había era que había, se modificou unha fase, hai un mantemento, pois, creo que bastante constante en canto ás baldosas, pero as baldosas do paseo marítimo, bueno, pois, en algúns tramos, xa non é o caso de onde se cambiaron, pois, teñen o problema, pois, das raíces, etc., que a veces, pois, provocan o levantamento de algunha baldosa. Pero, bueno, en liñas xerais, polos informes que eu teño ata o momento, pois non hai esa... xa non se dá tanto esa situación que vostede nos indica.
E en canto a inquietude polo recibo de auga, decir que os veciños se vai a poñer a cobro o recibo de auga e no propio recibo de auga pois se vai a ofrecer a posibilidade de que o paguen pois, nos plazos que consideren acordes á súa situación económica actual. En estes días pois xa se vai a remitir o primeiro recibo e depois puntualmente o segundo, aqueles que o queiran pagar puntualmente pois o pagarán e aqueles que queiran facer un aplazamento pois o solicitarán para tratar de regularizar pois esa situación individual de cada quen. Adiante. Nosotros también traíamos el ruego de qué es lo que había pasado por los presupuestos. Nos sorprendió mucho todo lo que ha dicho mi compañero Chouciño, y en esa comisión, en la Junta de Portavoces también nos sorprendió que nos dijo la concejala ahora de Urbanismo que en este segundo semestre se iba a traer a aprobación el Plan Xeral. No, nosotros estamos con el Plan Xeral y nuestra intención desde el Departamento de Urbanismo, y toda vez que ya tenemos una nueva concejala, pues uno de sus principales cometidos es en estos meses el analizar todo lo que es el Plan General para tratar de traerlo en este año a aprobación, sí. Y, el contrato del arquitecto que está ahora pendiente de... No, bueno, pero aquí hay arquitecto. Ya, pero ella lo que nos explicó es que ese arquitecto era necesario para después poder llevar la aprobación del Plan General. De lo que se trata es de que toda vez que se presume la aprobación de un Plan General, y dados los antecedentes que tenemos de gran demanda, sobre todo de bolsa de suelo industrial, de construcciones que se quieren realizar, etcétera, lo que no podemos es tener el Plan General aprobado y después estar sin personal en los departamentos, con lo cual quisimos dar ese paso de ahí a este pequeño problema para poder agilizar la contratación de personal para el área de urbanismo que pueda supervisar, al margen de otras contrataciones que se puedan hacer, que pueda supervisar directamente el desarrollo de las licencias a posteriori de la aprobación del Plan General. Y en el ICIO también está entonces ya calculado todo eso que prevén recaudar con toda esa construcción nueva. Bueno, el propio proyecto del Plan General hay una memoria económica en la que ya se prevén ingresos, etcétera. Luego, lógicamente, depende de muchos factores. Ojalá los más optimistas sean los que se cumplan. Y después también otra pregunta. La obra de la plaza de la iglesia de Vilaboa, que hace una semana que ya se valló, todavía no han empezado. ¿Va a ser también como Fonte da Balsa o esta va a ir en serio? No, esa es mejor porque ya empezó. Pues ¿y cuándo empezó? Está el replanteo hecho, hay un plazo durante el COVID que no se hizo, se replanteó, fue la directora de obra y... Pero lo único que han hecho son vallas. Bueno, hay que vallar la plaza porque tienen que empezar. Hace una semana que se ha vallado. Pues eso... ¿Y el plazo de ejecución cuenta desde el vallado o desde que entra una máquina? Desde el momento en que se firma el acta de replanteo. Entonces los 3 meses están ya... Vivimos la situación que vivimos. Lógicamente, la legislación permite prórrogas justificadas. Sí, ¿alguna cuestión más? No. Gracias. Bien, en cuanto a la delegación del área de urbanismo en la señora Marta, se nos hace excesivamente raro, ya que en la última comisión se le preguntó a la misma sobre la situación del plan de General de Culleredo y no conocía prácticamente ningún aspecto sobre el mismo. La pregunta es, ¿considera que esta decisión es acertada? ¿Qué la cualifica para el puesto, señora Marta? Siendo concejal responsable de Hacienda Municipal, estando el Ayuntamiento prácticamente sin realizar ni un solo contrato y pagando esas facturas de forma irregular, según informa la interventora municipal, no este concejal ni el grupo, ¿cree que es bueno dar más responsabilidades a esta persona? Te hago las preguntas seguidas, si quieres. ¿Sí? Bueno, otra ya repetida, esta vez como pregunta, y en relación al ruego presentado por el compañero Bloque Nacionalista Gallego, que es en relación a cuándo tienen pensado actualizar la sede electrónica del Concello, porque la pregunta es constante y la respuesta es siempre idéntica, que es que estamos trabajando en ello. Entonces, simplemente saber un poco para cuándo tienen pensado. Más que nada porque la presidenta de la comisión de la sede electrónica es también la señora Marta, responsable de Hacienda y ahora también de Urbanismo. Igual es mucho cargo junto. No sé si no hay más personas en el grupo municipal que le puedan ayudar. Otra pregunta más, que es atañiendo a la situación vivida por el COVID y las necesidades y problemas que ha generado en los vecinos, ¿se han planteado los miembros de la corporación, más concretamente los miembros del gobierno municipal, en ajustarse los salarios? Me gustaría recordar que tras conseguir la mayoría absoluta, los aumentaron cuantiosamente, cobrando ahora mismo los concejales de gobierno con dedicación exclusiva 3.000 euros al mes.
Sí. Los concejales con dedicación parcial 2.000 euros y el señor alcalde 4.000 euros al mes más los 2.000 de la Diputación. Para no confiar en los concejales y tener que darle todas las competencias a una única persona me parece un poco excesivo. Entonces eso ya cada uno con su conciencia. Le hago extensible una pregunta en nombre de los vecinos de Montalfeirán. No sé si saben, hubo un incendio recientemente allí por problemas que llevaban existiendo desde el año 2005. De hecho, hay notas de prensa y un vecino en concreto que ya protestó por ese ayuntamiento y está judicializado el problema, ya no solo por fincas privadas, sino por zonas comunes que el ayuntamiento en su día había asegurado que se iba a responsabilizar. La pregunta viene siendo, ¿piensan ustedes exigir en algún momento la poda a los propietarios de las fincas salvajadas? ¿Actuarán ustedes en caso de que los propietarios no cumplan con su obligación? Y en el caso del tema del parque de bomberos de lo que es la comarca, que sí que es verdad que está en Arteixo, pero pertenece a toda la comarca, usted en una entrevista en el año 2015, si no me equivoco, aseguró que iba a fomentar que se instalase un parque de bomberos propio en el ayuntamiento para defender a los vecinos, sobre todo estas zonas, de este tipo de problemas. ¿Eso es una promesa que fue electoralista y se acabó, o realmente se sigue manteniendo el realmente instalar aquí un parque de bomberos? Hay problemas también con protección civil. Están desmotivados y poco voluntariosos por la falta de recursos que existe. Realmente es gente que es voluntaria y se le tendría que tender un poquito más la mano. Yo creo que no cuesta nada, teniendo un presupuesto de 25 millones, ayudar un poco más a los vecinos que ellos mismos quieren colaborar con los demás. Extender pregunta también para la señora Marta, que si ha logrado obtener información sobre la situación en la que se encuentra el procedimiento judicial correspondiente al TLT, que ya lo tratamos en la última comisión y lo tratamos también en la comisión de enero, lo tratamos en la comisión en la última de diciembre y seguimos esperando a que nos digan algo de ello. Y otra más, que es cuando se van a iniciar las obras de mejora de Fonte da Balsa, que sí van a iniciar justo antes de las elecciones municipales, que hubo un despliegue de medios allí, hubo personal desviado a esa obra que se iba a iniciar, hubo un traspaso de materiales y ese traspaso de materiales espero que tenga contrato y se haya facturado, se haya pagado la factura conforme a las reglas que para ello están extendidas. Luego, en relación a las daciones de conta, en relación a la dación de cuenta de resolución de esta alcaldía, ¿podría indicarnos el número de expediente de la resolución número, no sé si puede apuntar, número 303? Dicha resolución corresponde a una adjudicación de obra a favor de Ian Rumbo SL, relación social muy repetida al analizar los procedimientos irregulares. En este caso concreto, señor alcalde, ¿existe expediente de contratación? ¿Son conscientes los miembros de la corporación de este tipo de situaciones? Otra pregunta más en esta línea. Existe una resolución, la número 311, me gustaría que prestásemos especial atención porque me parece de verdad ya lo más dantesco que he visto en mi vida, cuyo concepto es aprobación, indemnizaciones por razón de las gestiones oficiales realizadas por José Ramón Riobó Castro. ¿De qué cantidad es esa indemnización que usted mismo resuelve y recibe? Porque de verdad que me tiene totalmente desubicado. Luego, siguiendo con las facturas reparadas, que por cierto no se nos dio traslado al resto de grupos de la corporación municipal, tuvimos que ir a verlas a secretaría y, hombre, yo lo sé por todos los compañeros de la oposición, todos estamos trabajando en el sector privado, tenemos que salir y restarnos horas de trabajo para venir aquí a leer una información que se nos debía facilitar. Nuestra función es fiscalizar la actuación del gobierno. En cambio, tenemos que venir aquí 2 horas antes para leer unos informes que perfectamente se podían enviar por correo electrónico. En cuanto a la factura reparada, con número de registro F2020-366, en concepto de dinamización de carpa de reyes, animación y encendido de luces, que va por otra empresa paralela y cuyo concepto, ya le digo, abstracto a más no poder, para empresa de almacenamientos SL son 18.000 euros por la dinamización de unas carpas en Plaza de Europa. Le vuelvo a preguntar, ¿existe expediente de contratación para esta factura? La factura número F2020-1287, que es para San Desarrollos Urbanos SC. Si coge toda la lista de la página 21 a la 33, verá facturas que o es casualidad o se alienan los planetas o hay intervención divina, no me lo explico, porque son todas de 47.000 euros, contratos de obra que superan el límite legal del artículo 118 de la Ley de Contratos del Sector Público. No lo entiendo, de verdad que no lo entiendo. Otra factura más, y esto es en cadena, la F2020 1070, 1071, 1696, 1697, que corresponden a la empresa AO Mayores Servicios Sociales SL, que entiendo que sí, que son servicios que tiene que prestar el ayuntamiento en materia de servicios sociales. Sin embargo, que haya que prestar un servicio no significa que ese servicio tenga que prestarse de manera irregular. Yo no entiendo el reparo en ese sentido de la falta de que haya vencido el contrato o el motivo, pero estamos hablando de casi 200.000 euros.
¿vale? Entonces, tenemos el informe del interventor del año pasado de 9 millones de euros en facturas irregulares. Yo no sé en cuánto llegará este año, no me dio tiempo a echar la cuenta de la sumatoria total de lo que llevábamos, pero estamos a mediados de junio, claro, sin presupuesto podremos hacer lo que nos dé la gana, pero ustedes son conscientes de que la ley obliga a todo procedimiento de contratación de obra de más de 40.000 euros que tiene que hacerse mediante el procedimiento habitual y más de 15.000 euros en suministros y servicios. No puede ser contratos menores así libre albedrío y menos disolver partidas presupuestos, o sea, disolver partidas de contratación. ¿Vale? No puede ser que si aquí presupuestamos para hacer la remodelación del salón del pleno, nos hagan una partida, una para las mesas, otra para las luces y otra para las ventanas, porque ahí estamos cometiendo una irregularidad muy grave. ¿Vale? Por último, y ya en línea ya más pacífica y amigable, un ruego que se nos presenta, que es... ¿Dónde se metió esto? Ya como ruego, múltiples escritos ha instado el Grupo Municipal Popular para reparación de carreteras, viales, etc. Están las calles de las zonas urbanas que dan pena. Ya no hablemos del rural. Cela, Sorro, Sésamo, o sea, increíble. Si piensa que no es así, salga usted, Dirección Polideportivo de Tarrío, y la segunda mano derecha se mete por calle Arreisa. Si pasa por ahí con el Mercedes, le invito a comer. De verdad, o sea, imposible llegar. Rogaría al Gobierno Municipal que de una vez se ponga a cumplir con sus más mínimas obligaciones, en lugar de traer mociones aquí leoninas, y se centre en los más mínimos requisitos para los vecinos. Y si necesita ayuda para localizar cualquier deficiencia, puede contar tanto con la oposición como con los vecinos, que yo creo que está llegando ya a un punto de saturación que no puede ser más. Muchas gracias. No se preocupe que voy a aguantar, ¿eh? Mire, lógicamente le voy a contestar por escrito a todas sus preguntas. ¿De acuerdo? ¿También hay expedientes de contratación? A todas, ¿vale? Se levanta la sesión.